1:07 da tarde aquí en Jackson, Tennessee, nos Estados Unidos de América, 7 horas máis en Vigo, o que quere dicir que xa estamos na tarde-noite, sobre as 8:07 en Vigo. Tempo para comezar, xa era tempo de comezar a que vai ser a derradeira emisión do Bar Celeste desta tempada, que xa é a oitava tempada. Segunda parte desta derradeira emisión, porque a primeira foi onte con Martín González, con Marta Comesaña e con Antonio García Teijeiro. Pero hoxe, aquí, en directo, eu coa camiseta dos anos 90 que me mercara o meu avó, e tamén está a bufanda, por suposto, do Celta, ainda que vai bastante calor aí afora. Se estivese aí afora, non tería bufanda, pero como estamos dentro, non hai problema. Aquí estamos coa bufanda para comezar esta segunda emisión de avaliación da tempada 2025-2026, tempada na que o Celta pois non o fixo ben na Copa, pero na Europa League chegou a cuartos e sextos na Liga, volta o Celta a Europa League. E, bueno, pois temos agora aquí, ábrense as portas do Bar Celeste, unha vez máis nesta oitava tempada, e aí está, ao outro lado da liña, o meu bo amigo e cofundador do Bar, Fernando Rodríguez Estévez. Que tal, Fernando? ¿Qué tal, Antón? Pues aquí relajados ya con esa consecución de la clasificación para la UEFA Europa League, este año todavía mejor, con un sexto puesto. Así que nada, muy, muy feliz y ya, bueno, pues a punto de caer el primer fichaje. O sea que realmente el Celta va a tener mucho tiempo para planificar este año y nada, muy, muy contento. Luego pondremos, me imagino, las notas. E oitava tempada, Fernando, iso, chegamos ao remate da oitava tempada do Bar Celeste. Iso Sí, soa bastante ben, non? así que eso quiere decir que el VAR lleva 8 años implantado en la Liga Española. Efectivamente. A ver se mellora o verdadeiro Sí, VAR, o que se implanta nos partidos, non? Este, pouco a pouco, pois vai evolucionando e vai engadindo diferentes emisións e convidados. E hoxe temos, nesta derradeira emisión da tempada 8, en Vigo, preparada xa a Susi Bugallo. Que tal, Susi? Hola Antón, hola Fer. Pois nada, aquí hola. estamos xa totalmente tranquilos. Bueno, a verdade é que a tempada foi tranquila, non empezou quizás da mellor maneira, No, pero estando sempre nesa primeira metade da táboa, a que non estamos tan acostumados, a verdade para min resultou, a pesar dos baches, bastante máis apacible do que estamos acostumados aquí. Estabas a dicir que é a oitava tempada do Bar Celeste? Sí, sí. Dende que se está a facer o Bar Celeste, o Celta mantense en primeira, así que ides Sí. ter que manter esta liña. O Bar bueno, Celeste non se pode cancelar, non? llevaba Sí. 7 años antes ya, De llevamos feito, 15, ¿no? sí, sí. Sí, pero a trayectoria foi Sí. manteuse, así que Sí. de aí non vos vecedes, entón. Ás veces perdo o descenso, pero nunca consumado. Así que sí, Exacto, hai que seguir exacto. por ese camiño, tanto no VAR como o propio Celta de Vigo, sí, certo, así é. En Suecia está tamén, no sur de Suecia, penso que estivo hoxe aí, nunha vila aí en medio da nada en Suecia, pero agora xa está de volta na casa preparado para falar do Celta. O noso amigo Cumbias. Joaquín, que tal? Que tal, boas? Como estamos? Pois, sí, falamos pola tarde, a ver se... Porque a idea era que eu entraba onte. Sí. Non quero desmerecer a ninguén, pero éramos claramente o equipo A, non? Entón, hoxe... que va, este non é o lugar para dicilo, Joaquín, non? Non podes dicilo agora. No, é broma. Pero onte non puden entrar e hoxe, pois podemos cuadrar. Pero bueno, claro, home, para mí un placer foi falar con Susi, con Fer, con todos, e quen sabe se tenemos máis convidados ao longo do programa. Pois sí, o que ocorreu, como xa expliquei onte, é que temos unha grande variedade de convidados e de colaboradores no Bar Celeste. Entón, a idea foi facer dúas emisións segundo a posibilidade que cada un tiña de entrar. Onte,
ou hoxe. No caso de Joaquín, pois onte ia entrar, pero algo ocorreu e non puido. Entón, aquí está hoxe nesta derradeira emisión do Bar Celeste desta tempada. E en Vigo, preparado tamén cun polo do Celta de Vigo deses de paseo cando vai bo tempo. O noso amigo profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, no CUBI, Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Que tal, como estades? Pois sí, xa que levamos uns cantos días de bo tempo, pois hai que sacar o polo de paseo. Realmente se algo nos ensinou o Celta de Xiraldes este ano, Joaquín, é que hai que ter equipo A, equipo B, equipo C. Absolutamente. Opcións para sacar o que sexa preciso. Así que nada, aquí estaremos para falar despois dese peche que estivo ben. Por fin tivemos un peche de tempada en Balaídos cun certo toque de festa, María, que se cancelaron todos os festexos previos, ¿no? Por ese aviso meteorolóxico. Pero, bueno, o que pasou no campo e despois, pois estivo ben e realmente pois foi un peche de tempada interesante, moi festivo. E, bueno, supoño que falaremos de todo un pouco, ¿no? De que pasou este ano, que se alguén nos diría o comezo, ¿no? Da tempada pasada que íamos non solamente repetir postos de Europa League, senón mellorar a posición na tabla clasificatoria, pois realmente penso que todo o mundo o asinaría, pero ninguén o creería moito, ¿no? E, bueno, despois dun ano máis, eso pasou, pero, bueno, hai que, como sempre, analizar, ¿no? As cousas que foron ben, as que non foron tan ben, e de aquí, pues, que pase, ¿no? Que pode pasar para o ano que vem. E ademais escoitei por aí, Jorge, que estiveches nunha palestra, nunha conferencia sobre o comezo, a xénese do fútbol en Vigo, sobre o Exiles, ese equipo co que comeza a historia do fútbol en Vigo que levaría despois, co paso do tempo, o Celta. Sí, foi un acto que organizou o Celta co Instituto de Estudios Vigueses para presentar, bueno, pois certas investigacións que están facéndose sobre eses comezos, ¿no? do fútbol non somente vigués, senón a nivel nacional, porque, bueno, sempre hai moita disputa, ¿no? Sempre se di que en Huelva está como o nacemento do fútbol no Estado, pero é certo que en moitos outros lugares hai pois constancia, datos, ¿no? De que houbo equipos, ¿no? que xa estaban funcionando. E aquí no caso de Vigo, ¿no? O ese equipo de traballadores do cable inglés, ¿no? Da compañía que se instalou no século XIX, e moitos deses xogadores logo pues, formaron parte das primeiras escuadras dos equipos que empezaron a nacer en Vigo, ¿no? Non solamente do Vigo Fútbol Club, senón tamén no Rápido de Bouzas, no Colla, ¿no? Que foi un tamén dos máis antigos. Tiveron xogadores ingleses que se quedaron. Realmente pues, é un tema moi interesante. Nos comezos de fútbol en Vigo pues, é un tema que para explorar realmente. Sí, sen dúbida. A mí sempre me interesa a orixe das cousas, neste caso, pois tamén é o caso. E completamos no día de hoxe, na tarde e noite de hoxe, o sexteto de participantes neste derradeiro Bar Celeste esta oitava tempada con Mon Catalina. Que tal, Mon? Buenas. Que tal? Moi boas. Que tal, Mon? Hola, Mon. Encantado de saludarvos, aquí estamos. Supoño que moi contento, estou contento de verte aí ao outro lado da liña e bueno, pois benvido unha vez máis ao Bar Celeste. Pois moitas gracias, nada, moi satisfeito, moi contento. A verdade é que esta tempada foi moi ilusionante, moi espectacular, de momentos realmente emotivos, non? Lembrome atoparme a Ferno Santiago Bernabéu Sí. e gañar ali 0-2, un partido sensacional, Sí. aquel gol inesquecible de Suedberg e o inicio da crise do Madrid. É dicir, que gañar o Madrid e iniciar unha crise dese clube é maravilloso. 2-1, non? Claro, iso xa xustifica unha tempada, non? Prácticamente. E despois, bueno... O Nadaplete empezou aí. Foi o... Efectivamente. Aí empezou o Nadaplete e provocamos esa rolda de prensa tremendamente, bueno, non sei como calificala, surrealista ou que sexa de Florentino Pérez, non? Pero, bueno, esos son materiais de outras tertulias, non? E tamén tive a oportunidade de estar en Lyon, tamén, con esa victoria ali
con 3.000 persoas ou máis de Vigo, parecía aquelo un barrio calquera de Bouzas ou Coia ou Lavadores, un partido espectacular. E logo sí que tamén levamos, bueno, pois cando parecía que íamos despegar e que estábamos imparables, pois estas cousas que suceden en equipos que están en construcción, non? E que agora visto en perspectiva, pois hai que analizar con naturalidade e ser conscientes do mérito, non? Pois cando mellor estábamos, tivemos lesións inoportunas, tivemos un baixón físico e apareceu o Friburgo, co que, bueno, creo que infravaloramos tamén, que poucos contaban, despois da machada de eliminar o campeón da fase previa. Bueno, a partir de aí sufrimos moito, porque non tivemos ninguna opción contra o Friburgo, tivemos problemas en Liga, pero temos un adestrador que é espectacular, que tivo a capacidade de recompoñer as pezas cando peor estábamos e meternos outra vez en Europa League, mellorando un posto o ano pasado con todos os problemas de físicos e de calendario que tivo o Celta. Por lo tanto, creo que a temporada se está a calificar, creo que de notable, para min é de sobresaínte, porque só podría ser unha matrícula de honor se melloráramos a Copa do Rei ou conseguiríamos un título, non? Pero creo que agora mesmo non estamos preparados para iso, que hai que ir subindo chanzos pouco a pouco, estabilizar o equipo, ser pacientes, saber onde estábamos aí 2 anos con Benítez, 2 anos. A mí o que me motiva é ese proceso, non me motiva se chegamos a cuartos, a semifinales, o que me motiva é seguir o camiño, saber que vai estar Claudio frente, saber que imos seguir tirando da casa, saber que pouquiño a pouquiño imos ir mellorando e saber que son xogadores que xa teñen unha experiencia en Europa e que eso en teoría, porque en fútbol nunca se sabe, pero que en teoría nos vai dar máis opcións o ano que ven. Por lo tanto, a ilusión é máxima de cara ao ano que ven e a satisfacción tamén é máxima polo ano que fixemos. Pois xa Mon comezou coa súa avaliación da tempada, o que me parece perfecto porque a primeira pregunta, o primeiro tema tiña que ver con iso, coa vosa avaliación, sobre todo os sentimentos que tedes sobre o que vistes do Celta esta tempada 2025-2026 de moito éxito no tocante aos resultados e de elementos quizáis mellorables noutros aspectos, como por exemplo podería ser o xogo, pero quero saber o que pensades, cales son os vosos sentimentos a día de hoxe, finais de maio de 2025, cando xa a tempada chegou a súa fin. 2026, perdón, 25-26, efectivamente, 2026. Exacto. Xa non sei o que digo. Preciso un pouco de café, un momento, a ver. Aí está, a finais de maio de 2026. Agora sí. A finais de maio de 2026, cales son os vosos sentimentos sobre o que vistes do Celta esta tempada? Mon comezou moi ben, que máis podemos engadir? Hombre, yo prefiero, para empezar por orden, prefiero hablar del último partido en el que contra el Sevilla. La primera parte fue del Sevilla, claramente, y la segunda ya este Celta estuvo un poco más presente, pero la primera parte, pues mejorable. Sabíamos que el Celta llegaba aquí con la lengua afuera a este partido. Entonces, bueno, pues sabiendo eso y que el Sevilla no se jugaba nada, bueno, pues al final el resultado es un poco lo esperable, ¿no? Que el equipo que necesita ganar o puntuar lo haga, ¿no? A partir de ahí, la temporada, pues yo casi igual que Mon rozando el sobresaliente, porque es que con una temporada en Europa en la que yo preveía, insisto, lo digo una vez más, que el Celta en Liga lo pagase, era una previsión que tenía clara, que lo íbamos a pagar, no sé hasta qué punto, si descendiendo o sufriendo, pero que lo íbamos a pagar estaba seguro, porque al principio yo en agosto dije que no había plantilla para 3 competiciones, y claro, ese saber hacer de Claudio, ese darle a la cabeza, ese rotar, pero no rotar de cualquier manera, rotar tanto jugadores como estilo de juego, o sea, toda una serie de combinaciones hizo que al final no se notara en absoluto estar en una competición más, con lo cual yo doy un notable altísimo rozando el sobresaliente. 8,75, ¿no? Por ahí, o 8,9. Por aí. Vale. O límite, Inda máis. Se pos un 8,9 un alumno, lle pos un 8,9. Dá moitísima rabia, se che ponen un 8,9 non xa. Un 8,9 é sobresaínte, senón iso é peor que o que están a facer ya a UD Ourense, porque por eso non se non busca algo na rúbrica pon un 8, pero non lle pillas un 8,9. Claro. Home, eu estou de acordo co que decides. Quizáis eu non estou perto, no, dese sobresaínte,
pero eu me sigo quedando con un notable alto, ¿no? Un notable alto, porque, bueno, como decides, Fero dixo moi ben, ¿no? Todos pensábamos que íamos sufrir porque non había, digamos, moita plantilla a priori, ¿no? Para xogar ben estas competicións, pero, bueno, Claudio, pues, desvelou que tiñamos, ¿no? Quizáis non para 3, pero sí para 2, ¿no? E ao final, pues, chegamos, como ben decides, coa lingua fora, pero realmente, a ver, a clasificación europea é realmente un fito, iso está aí, mellorar o rendemento, a puntuación, tivemos un rendemento competitivo pois case constante, e o que decía Mon, no? O tema do crecemento do proxecto. Estamos a ser un equipo en construcción, somos eficaces, unha xestión un pouco mellor que se fixo outros anos, pero, bueno, todavía pois non somos dominantes, non? Nin estamos completamente maduros, por así decir, e o seguinte salto pois é un salto de calidade, non? E que pasa un pouco, pois, por que non é sobresaínte, non me quedo con un notable alto? Fundamentalmente por 2, 3 cousas, non? O rendemento na casa, evidentemente, eso pois nos penalizou, esa falta de dominio real que tivemos nos partidos no 100%, esa idea de xogar sempre pois 20 minutos, 30, 40, pero nunca, digamos, partidos completos, algunhas excepcións, dependimos moito máis da eficacia que da superioridade, non? Entón, bueno, fomos pois moi eficaces, pero ás veces non tan superiores no xogo, e nos falta eso, non? Ese salto de calidade claro para continuar con ese proxecto, non? E dependemos diso, penso eu, de mellorar o xogo, encontrar cousas que reforcen a plantilla que temos e ir, bueno, paseniño, non? Coa construcción dese proxecto, que sí penso que todos estamos de acordo en que ilusionante, que con algúns axustes pois podemos facer unha tempada a que ven bastante interesante. Sí. Pois eu estou moi na liña do que está a comentar Jorge, que dome nese notable alto e un pouco por motivos similares, porque sí que viñamos nunha tempada anterior onde os resultados na casa estaban a ser moi bons, pero fora da casa era terrible. Parece que virouse completamente a situación. Creo que esta tempada tivemos un dos mellores rexistros a domicilio da nosa historia, pero en cambio na casa foron terribles os resultados. Entón, iso a mí tamén faime non quedarme tan preto dese sobresaínte. E, bueno, sí, eu estou como ilusionada como a que máis co proxecto. Tampouco creo que tivéramos plantel suficiente para xogar esas 3 competicións, e que en algún momento eu estaba a esperar ese momento de baixón que chegou, e sobre todo porque ao final dependes moitísimo de que se non tes un plantel moi largo, ao final se as lesións comezan a aparecer, pois dependes tamén de tirar de xente que non disfrutaba de tantos minutos ou que non era tan habitual, pois como pasou no caso de Starfelt ou no caso de Miguel Román, que se convertiu tamén un pouco en indispensable. Pero bueno, sí, moitas cousas con posibilidade de mellora de cara á tempada que ven, pero creo que debemos estar moi contentos, porque creo que ninguén esperaba nin este ano nin a tempada anterior clasificarnos para Europa, e unha vez clasificados acadar os resultados que conseguimos. Unha das cousas que mencionou Jorge, eso de eficacia versus superioridade, eu estou moi de acordo, porque creo que sí que por momentos, sobre todo, tivemos unha eficacia magnífica no campo, pero sí que escapáronse moitísimos partidos, moitísimos puntos por esa falta de superioridade, de saber matar un partido a tempo, e por amosar que podemos xogar os 90 minutos tendo esa superioridade sobre o rival, e sobre rivais, sobre todo, que a priori nalgúns casos eran inferiores ao Celta. Así que, bueno, pois un notable alto, eu penso que está moi ben, e que se non nos baixamos de aí, pois temos Celta para rato. Joaquín? Bueno, eu por
se tivera que poñer unha nota a tempada sería un 8, 8,5. Non podo poñer máis pola falta de puntuación na casa, en Liga. Pareceme moi decepcionante o papel como local do Celta. Ainda escoce moito a remontada a la vez o ridículo contra Oviedo, que son 2 partidos, pero bueno, ese baixón de tempada, cando era normal, porque a plantilla xa chegaba moi queimada. Pero ten un mérito tremendo que fixo a Celta de quedar sexto compaxinando Europa League. Nunha Liga que é certo, con un nivel baixísimo, porque non é casualidade que este todo igualado, porque bueno, equipos cun plantel da calidade similar ao Celta como maior que está en segunda. O sea que temos que poñer en moito mérito o traballo de Claudio que conseguiu, pois eso, facer un moi bo traballo sí, para min de sobresaínte sería, dentro das posibilidades do equipo, sería pois ser un pouquiño máis fiable na casa. Pouco máis, que sendo realista, xa o resto sería de 10. Quizáis en lugar de caer nun xeito tan claro contra o Friburgo, competíramos máis, estivésemos máis preto, pois tamén podría dar na Copa, non? Na Copa competir un poquinho máis, pois sería o sobresaínte. E logo a matrícula de honor, pois sería pois unha temporada ainda máis histórica que esta, con chegar a algunha semifinal, algunha final. Pero bueno, en xeral, estou de acordo con vos. Foi unha temporada moi boa de todo o plantel. Espero que parece, por lo menos en clave Barça, que os equipos están reforzándose xa desde os primeiros minutos de mercado, e o Celta non se queda atrás porque xa temos prácticamente atado o primeiro reforzo para a seguinte tempada. Veremos, pero eu teño, para mí, eu saltaba en Mundial. Eu non quero Mundial, eu quero máis Celta. Sí, sobre todo este mundial, este formato de mundial que me parece. A mí pásame algo semellante. Un mundial dame igual, de verdad. A ver, verei partidos porque ao final, pues, se estás na casa tal, pues enchufas o Suecia-Xapón de turno que poña aquí. Para mí, la FIFA se ha cargado el mundial con este formato nuevo, pero bueno. Bueno, haberá máis en mundiais posteriores, non? Eu sentindo, non é por polemizar, ou sí, se queredes, polemizar, que hai confianza, pero non podo admitir o notable. Eu vou a revisión. Non podo baixo ningún concepto admitir o notable. Sí. Non o podo pois baixo ningún concepto podo dar sobresaínte. Pois non admito, pois haberá que mandalo a sentir o rectorado. Ao tribunal. Na xunta de avaliación agora mesmo. Imos facer como Pontevedra, que lle roubaron a fase de ascenso, non? Pero vamos a ver, eu pregunto, non quero condicionar a opinión de ninguén, pero caramba, cal era o obxectivo do Celta? Empezar o ano, na Liga. Permanencia. Sí. Vale, entón, se era permanencia, se quedásemos 17º, sería aprobado, non, Fer? 17º. Sí. Vale. A partir de para mí sería un 4. Un 4 sería suspender e baixar a segunda división, non? Se se cumple ese objetivo, é un 5. Se ou non? Sí. Para mí é máis, o objetivo o que quero dicir con isto é que o día a día a excelencia. Objetivo, pero non quedar de 17, quedar de 13 para estar salvado con bastante tranquilidade. Por favor, quero facer o razonamento e me decides se estou equivocado. Sí. Se o obxectivo da permanencia, o mellor, o problema é que non cremos ese discurso. O dicimos coa boca pequena, pero non cremos que o obxectivo é esa permanencia. Pero se o obxectivo da permanencia, se o obxectivo era a permanencia, que creo que era o sensato pensar niso, o que pasa que o día a día é asumir domingo a domingo a excelencia, porque Claudio, a gran conquista de Claudio é que nos acostumou á excelencia. E cando ti te acostumas á excelencia, cando te acostumas a un Moe Chandon, logo non queres un Codorniu. Entón, cando nos está a pasar isto domingo tras domingo, e damos como normal o feito de quedar décimos en primeira división, un equipo que hai 2 anos estaba en plena descomposición. Con un señor que non confiaba en Hugo Álvarez. Xa non digo en Miguel Román, en Javi Rueda, en Sergio Carreira, en Joel Lago, en Damián, en Sotelo, en Pablo Durán, etcétera. En Julio Schwedberg. Un adestrador que non confiaba en Hugo Álvarez, que saía os minutos da basura a resolver, por cento, algún partido que nos resolveu contra o Athletic de Bilbao. Isto en febreiro de 2024, hai 2 anos. Entón,
A min decir que, bueno, notable alto, sobresaínte, sen ningunha dúbida, e non admito réplica. Porque realmente se saímos a tempada dicindo que o obxectivo é a permanencia, digo eu que a partir do posto 15, 14, será 6,5, 7. Entrar en Europa mellorando a posición do ano anterior cuns recursos limitadísimos, tirando de canteira, sacando a Miguel Román sendo un xogador excepcional gracias ao talento que ten Claudio Giraldez para facer xogar con respecto a él. Tendo dous dos mellores laterais da Liga sacados da Madroa tamén con Claudio Giraldez, que agora parece que descubrir a Carreira e a Javi Roda o faría calquera porque vemos os resultados, pero non. Tivemos que traer a Claudio Giraldez porque Benítez non foi quen de facelo, o reputadísimo Rafa Benítez. Chegando a cuartos de final da Europa League, cando a UEFA no seu plantexamento dicía que o Celta non pasaría da Europa League e o plantexamento económico do Celta non plantexaba pasar a fase de Liga. Cargarnos ao líder da fase previa, como foi o Lyon, facendo un 0-2 na súa casa, gañando no Calderón, perdón, gañando no Metropolitano, gañando no Bernabéu, e efectivamente, co borrón, vaya por Deus, de perder 2 partidos despois da resaca europea. Caramba, se non podemos pasar da matrícula de honra ao sobresaínte, máis que merecido sobresaínte, por ter perdido 2 partidos despois da resaca europea, realmente, de verdade, o digo con todo agarimo, realmente non estamos a valorar o suficiente o que estamos a ver, que é absolutamente excepcional, e que dentro duns anos imos falar con verdadeira nostalgia deste equipo, con verdadeira morriña, porque isto vai durar o que vai durar. Sí, porque Pero Víctor para min Fernández... atempado cerca de sobresaíntes, en ninguna Sí, duda. porque Víctor Fernández consiguió varias clasificaciones a Europa, pero poniendo dinero por el medio, no con tanta cantera. O sea, que es diferente esa clasificación europea. Sin duda. E se falaba de temporadas sobresaíntes daquela. Se falaba de tempadas sobresaíntes daquela. Pero eso que un 8,5 a mí non me parece unha mala calificación, pensando que, mira, moitos de nós non nos referimos a caer moi cedo na Copa ou a que se nos elimine en cuartos de final, que non me parece ninguna... E máis, penso que había cosas mellorables como os resultados na casa que mencionamos, ou, por exemplo, o ser capaces, precisamente porque é un proxecto que está ainda en construcción, que temos a xogadores novísimos que gracias a Claudio, como ti dixes, eu estou moi de acordo co que mencionas, Mon, gracias a Claudio, que foi quen de darlle o seu lugar a cada un destes xogadores, a Sergio Carreira, a Javi Rueda, Hugo Álvarez, entón, conseguimos acadar os resultados que conseguimos, pero sí que é certo que creo que todavía temos unha capacidade de mellora e creo que con tempo estou convencida de que sí, que Claudio vai seguir a darnos moitísimas alegrías. O que pasa é que precisamente porque confío no equipo, porque penso que temos moitísimo espacio para mellorar todavía, por iso non lle daría ese sobresaínte. Respeto os que decides que sí, porque pareceme totalmente entendible, que digo que é a miña maneira de razoar o por que me quedo nese 8,5, porque penso que todavía se pode facer moitísimo mellor sen desmerecer todo o que fixemos estas 2 tempadas. Vamos, eu disfrutei como a que máis en Balaídos, na casa, vendo partidos de Liga. Bueno, outra cousa, quizás tamén me quedo nese notable, non só por crítica cara ao Celta, pero quizás como crítica un pouco para ese baixo nivel da Liga Española do que falamos moitas veces, que penso que co bo traballo que está a facer o noso corpo técnico, coa calidade que temos dos canteiráns, aínda que plantel curto, temos un plantel que amosou que pode dar moi bons resultados, co barato que estaba o conseguir postos europeos, pois quizás sufrimos un pouquiño máis do que deberíamos por como se deu un pouco esta liga e pola pouca diferencia de puntos que había entre os últimos clasificados e os de postos europeos. Eu cando vais a nivel da liga non estou tan de acordo, pero bueno, eso falamos despois, se queredes, porque eu creo que o feito de que digamos, o furgón de abaixo suba o nivel, creo que non sempre quere dicir que o nivel da liga baixe. De feito, baixou un equipo... Polo furgón de arriba, máis que polo furgón de abaixo. Sí, pero date de conta que baixou un equipo que non era moi distinto ao que hai 2 anos quedou subcampeón da Liga, ou terceiro na Liga, non era tan diferente. Iso é certo. Entón, ollo, e o Mallorca, ainda por riba, e que entón, eu non estou tan evidentemente, para poder acceder a Europa, sí que é verdade que
ten que haber polo menos 2 equipos dos transatlánticos, dos históricamente grandes, tipo Valencia e Sevilla, que non teñan un bo ano. Iso é impepinable, porque senón non tes opción de meter. Athletic Club, Exacto. A mí, ese estilo. Pero iso pasa polo feito de que equipos como Elxe, que sorprendeu moito na primeira volta, Girona, Mallorca, Levante, fagan rachas boas de resultados, porque o Levante fixo unha segunda volta espectacular, non? Entón, eu creo, quero pensar que está máis no haber de equipos pequenos que no debe de equipos grandes, porque realmente logo en Europa o Rayo Vallecano chegou a final da Conference League, o Betis, certo é que caeu co Braga, pero estivo preto de chegar a semifinais, nos chegamos a cuartos de finais, quero decir que tampouco foi unha catástrofe en Europa de caer en fases previas, non? Entón creo que os equipos medios, máis ou menos, salvo Villarreal, que se estrellou en Europa, máis ou menos mantiveron un nivel máis ou menos aceptable, non? Para min era unha temporada moi barata esta. Dame mágoa porque sei que 60 puntos soa unha barbaridade, pero este equipo... quero decir, a mí dá a sensación de que este era o ano para intentar saltar a Champions, porque nin o Betis estaba especialmente inspirado, o Atlético caeuse a Real. Era o ano para intentar. Veremos o ano que ven. Veremos. O allá, eu pensando grande. Eu penso que o que dixo aquí ten que ver máis ben con eses 3 ou 4 momentos puntuais. Por suposto, polo contexto. Claro, polo contexto da Liga. O contexto non é que ao principio a xente o reclamara, porque non é así. Pero Por suposto que non. Cando chegamos a eses momentos de partido de Alavés, partido do Oviedo, aí houbo 9 puntos, que ao mellor non os 9, pero 6 deses 9 puntos pues nos tiveran dado ese chisquiño, ¿no? Esa clasificación que o mellor, pois logo, evidentemente, eu non falo de chegar a Champions, pero quero decir, o Celta fixe unha liga estupenda, pero quero decir, que o Getafe, que non me digas que o Getafe é un gran equipo, estivo a 3 puntos do Celta. Quero decir, non foi unha liga durísima de que esto de que, miña nai, estivemos peleando con un Athletic durísimo. Claro, para min ese é un indicador interesante, ¿no? Do que falabades antes do nivel, ¿no? En xeral, ¿no? Que un equipo como Getafe co fútbol tan feo que desenvolveu ao longo de toda a liga este onde quedara onde quedou ao final, para min eso é unha proba interesante, ¿no? Eu non falo de estética, que pode ser un equipo feo que xogue ben, pero un equipo con 7 que empezou a liga con 7 fichas profesionais que ao final acaben en Conference League. É certo. Pero o nivel vos referides ao nivel de fútbol combinativo ou nivel de equipos fortes? Non, porque o nivel, en xeral, de nivel de fútbol sí, do que se amosa no campo, para min o nivel baixou moitísimo. Pois eu non sobre todo para min no primeiro tramo da táboa dos equipos que son máis fortes, ao final tes a un Celta que consegue puntuar no Metropolitano e no Bernabéu, logo cae na casa contra equipos que están en postos de descenso, pero normalmente non esperas amarrar 3 puntos en estadios tan hostiles como un Bernabéu, un Metropolitano. Sí. Foi relativamente sinxelo. Poñendo en valor todo o que di Mon, que estou de acordo, a min para chegar ao sobresaínte, o Champions era sería o matrícula do honor, pero que ese sobresaínte sería pois o pequeno manchón da Copa e o xogo en xeral. O xogo en xeral, entendo que non podemos perder que o Celta, pero a min deixoume un pouco frío o xogo, o xeito de xogar. Que o Gallá todos os anos consigamos sacar os resultados así e xoguemos dun xeito similar, pero para poñer ese 9, pois sería esas dúas pequenos matices, pero por suposto que estou contentísimo co ano do Celta, que O que sí penso que todos podemos calificar de sobresaínte, penso que aí estamos de acordo, ten que ver máis co desempeño de Giraldez que digamos, cualificación xeral do equipo. Eu sí estou de acordo co que dis. Para min, o que Giraldez fixo en canto a plantexamento, en canto a sacar rendemento dos xogadores, en canto a sorprender constantemente, sacar xogadores que ninguén imaginaba, para min eso sí que é o que é merecedor
de sobresaínte. Entón, que hai que avalialo tamén. Hai que avalialo e hai que ponerlo diante, Sí, sí, ¿no? sí. Pero esa é unha parte importante con la que todos estamos de acordo, pero penso que para chegar a ese sobresaínte o desempeño da casa e o tema de que tivemos moitísimos partidos onde non xogamos o 100%, que evidentemente que claro, que ningún equipo fai iso, pero penso que son as dúas cousas que houbo moitos deses empates eu entendo. Que foron por non pechar ben os partidos, non? É unha mágoa, e se temos que ponernos un pouco finos, pues penso que os que decimos ese notable alto ten que ver máis... Son matices, sí. Claro, un pouco, para os que sodes profesores, pois ese exame de literatura no que de repente hai faltas de ortografía, pero está moi ben redactado, non? Pois un pouquiño iso. ¿no? Pero sí, realmente eu non teño ninguna dúbida que para mí o sobresaínte claro, pues ten aí ese home que nos acaba de colocar Antón aí en primer plano. Eu creo que hai un componente máis de sensación, creo, porque repetides o rendemento da casa. O rendemento da casa, claro, os que vamos a Balaídos temos ese sentimento de frustración, o comparto con vos, ese sentimento de frustración de non celebrar as victorias alí, non? Pero claro, ti se non igualas o teu rendemento de Balaídos facendo fora unha temporada como a que fixeches, non rematas sexto. Quero dicir que ao final se remata sexto é porque foches merecedor, non? Certo é que o mellor deixou mellor sensación o ano pasado porque foi un pouco diferente no sentido en que onde éramos fortes era na casa diante do público e cada partido de Balaídos era unha festa prácticamente, non? Ben, pero quero dicir que o feito de ser febles na casa ou máis febles na casa que outros anos, primeiro, na miña opinión, se sustenta baixo o propio desgaste da Europa League. Por que creo que fomos máis febles na casa? Porque ti para propoñer, e na casa tes que propoñer para gañar os partidos, precisas da túa mellor versión física. Este ano, o Celta, prácticamente ningún partido tivo máis de 3-4 días para preparalo. E isto, para un técnico tan intervencionista, tan táctico como Giraldez, que automatiza todo, que analiza o rival ata as pestañas do adestrador, claro, todo isto ao Celta lle pasa factura cando ten que propoñer, cando ten que ir a polo rival. Ante isto, a min pareceme xeñal e pareceme algo a ter moi en conta o aspecto camaleónico que desenvolveu Giraldez este ano que desarrollou no verán pasado, dándolle ferramentas ao equipo que non tiña ferramentas o ano pasado, estas ferramentas. Lembrade que o ano pasado o Celta tiña capacidade de xogar moi ben, pero cando non era capaz de impoñer o seu fútbol, sufría moitísimo. Este ano Giraldez incorporou unha ferramenta máis ao equipo que cando non poidamos impoñernos no seu xogo porque o físico non nos vai permitir, temos que ter a capacidade de ser competitivos. Bloque baixo, solidariedade, mecanismos e saída a contra. E o Celta fixo moitísimo dano fora de casa grazas a esta nova versión que lle deu Claudio, que creo que hai que poñer en valor e creo que abre un abanico fantástico de posibilidades do que decía Susi de cara ao futuro, non? Porque se lle albiscan posibilidades fantásticas ao Celta porque é un Celta moito máis redondo, moito máis completo. Temos o Celta de 2 anos que era fantástico na casa e que non se esqueceron de xogar. Que cando teñen, de feito o vimos contra o Sevilla nese segundo tempo, non? Que cando o físico vai, o Celta sabe xogar ao fútbol. Pero temos tamén ese plan B que non tiñamos o ano pasado, que é, cando non poidamos, somos un equipo jodido, rocoso, que se pega en bloque baixo a área rival e que saen como balas con carreira e con rueda, non? Entón, creo que isto é unha evolución froito das necesidades que tes por carencia física e por lesións de Starfelt, de Miguel Román, que hai que poñer en valor e que creo que son fortes o ano que ven. Porque creo que o ano que ven, o Gallá non me equivoque, imos ser máis fortes, gracias a esta capacidade de Claudio de reinventarse. Claro, que eso penso que todos temos gañas de ver esa tempada que ven, por eso que dis, ¿no? Coa experiencia adquirida este ano, coas melloras que se viron e con eses automatismos que xa están e coas ferramentas novas, penso que con pouco que acertemos nos dous fichaxes que poden ser interesantes e que aí sí que podemos ver un crecemento moi interesante e ter unha tempada moi boa, ¿no? Para mí el bajo rendimiento en casa, yo soy más práctico ahí, no soy, o sea, entiendo el análisis de Mon, que además es un análisis muy fundado, pero para mí es casualidad, porque el Celta quiere jugar siempre igual, en casa y fuera, o sea, y lo dice Claudio muchas veces, o sea, si llegamos a hacer la misma puntuación fuera que en casa, estaríamos hablando de casi jugar por la Liga, o sea, es que al final
el Celta no tiene capacidad para jugar, para llegar tan arriba en la tabla. O sea, ya bastante alto llegó. Entonces, para mí es casualidad que el Celta fuera haya sido mucho mejor que en casa este año. Es verdad que, bueno, los que vamos a Balaidos pues sufrimos un poco más esos resultados, pero no creo que haya un plan A y un plan B en cuanto a idea general. Luego sí que hay retoques, pero... Y le doy el mismo valor ganar fuera que ganar en casa. O sea, yo creo que lo de ganar en casa me parece como más antiguo, ¿no? Lo de, no, en casa hay que ganar. Bueno, en casa hay que ganar. Y fuera también hay que ganar. O sea, yo claro. es que lo disfruto igual, una victoria del Celta en casa que fuera. O sea, soy igual de feliz viendo al Celta ganar fuera que en casa. ¿Qué pasa? No, en el Bernabéu eras más feliz, no mientas. Claro, mi segunda casa. Pero es que es así, o sea, yo, claro, evidentemente... Sí, o sea, estando de acordo, Fer, quero dicir, o único, o que moi chamativo dun equipo como Celta, que fixo unha boa tempada, é que sexa o segundo peor local da Liga. Quer dicir, iso é moi raro, non? Quer dicir, claro, no sé, tamén é raro. Sí, por suposto. Tamén é raro, de carallo, vamos, que non ten moito sentido. Aquí hai algo, Joaquín, bueno, que leva un tempo dicindo Celtoi a varios programas xa, entón vou lelo, porque di, o ano pasado fomos fortes na casa na primeira volta, non na segunda volta, que foi bastante espello desta tempada. Sí, porque o ano pasado chegamos moi ben físicamente á última parte da Liga, precisamente por esa planificación, ¿no? Sí, e por non xogar, claro. Claro, rematamos forte, sí. Tanta competición, claro. O Celta chegou a Getafe como un tiro, lembra de aquel partido. Sí, estuvo Getafe movendo balón a puro pulmón, aquel discurso de Claudio Eña, deixamos todo, quedan 20 minutos, e o equipo, se lle das 2 semanas máis, queda máis arriba todavía. Pero sí. O desgaste deste ano, en serio, foi brutal, Que é moito partido de Dios, Este ano foi... Cun calendario que non foi nada favorable, cada vez nada. Cambiar nada. Eu como afeccionado cheguei canso, a final de día, sí, porque era constantemente sábado, domingo, ou domingo, xoves, sábado, xoves. Eu non viese a León, nin a ningún sitio. É un equipo como Celta, inexperto nestas cuestións, que era a primeira vez nas súas carreiras, prácticamente todos, salvo Marcos Alonso, Iago Aspas, algún máis, que estaban acostumados e afeitos a isto, ¿no? E algúns con anos en riba. Xogadores que tiveron que xogalo todo, como Leis Moriba, como o propio Marcos Alonso, e como Javi Rodríguez. Logo xogadores como Pablo Durán, que estivo con Breiro, o pobre home, destrozado. Xogadores inexpertos. Javi Rueda, Joel Lago, final de curso, que por moitas críticas, vale, moita crítica de penalti tal e cual, pero tío, con 2 narices, defendeu a xogadores moi contrastados e o fixo bastante ben o rapaz, para que eses 22 anos que ten, o inexperto que é. E podo poñer todos os nomes do mundo, porque realmente cada 3 días, unha viaxe para adelante, para atrás, preparar o partido, prácticamente sen adestramentos. Un equipo moi inexperto, que quero poñer isto en valor, que son totalmente inexpertos, incluído o adestrador. Rapaces da casa. Quero dicir que houve momentos na tempada moi difíciles que estou convencido de que se non é polo agarimo que estes xogadores lle teñen ao escudo, teríamos ido para baixo como foron Mallorca, Girona, que foron os que baixaron, pero outros equipos como Osasuna, que se desfondaron, como mesmo Real Sociedade, como outros que chegan ata onde chegan porque o calendario é moi exixente, non? Entón, creo que hai que poñer isto en valor e, sobre todo, quero mandar unha mensaxe tamén. Non nos valamos tolos coas fichases, non empecemos a pedir fichases. Hai que fortalecer o proxecto de canteira, hai que tratar de subir algún rapaz máis porque estamos cun Fortuna que vai pelexar por subir a segunda división. Aí hai talento. Hugo González, se pode tirar del, Anxo Rodríguez, se pode tirar del, mesmo Ángel Arcos, Andrés Santañón, Hugo Burcio. Hai que tirar deles, non traigamos por traer. O que traíamos, pouco e bo, para enmendar os posibles xogadores. Bueno, gratis saben o primeiro. Bueno, o primeiro sabe gratis. Eso é o soño húmido de Miguel de Garcés, non? Gratis. A ver, isto me ven moi ben porque eu hoxe non vou falar moito porque xa falei onte, entón non vou repetir o que xa máis ou menos dixen onte. Estabas aí, entón. Sí, que estaba dirixindo sobre todo, pero doble sesión. Pero quero dicir unha cousa que é que cando eu, por exemplo, digo que estou de acordo con que o nivel da Liga baixou, Mon non está totalmente ao 100% de acordo con iso, pero cando eu digo iso, para min non é algo que desmerece en absoluto o traballo do Celta e o traballo de Claudio, porque ese é o contexto. En ese contexto,
Claudio fixo un traballo maravilloso. Entón, non quero que se vexa iso como decir, bueno, que era unha liga fácil, claro, se fose máis difícil, pues baixábamos a segunda. Bueno, pero es que equipos clásicos, como lo decía antes, por eso Susi, digo, equipos clásicos como el Sevilla y Valencia hicieron lo que hicieron. Claro. Efectivamente. Entón, Están destrozados. como Mon está a falar do final, case, pendente dun fío, non? Sí. E como Mon está a falar do proxecto, pois quería sacar brevemente o tema de que é o que precisa ou que se precisa facer dende o vosso punto de vista para que este proxecto que comezou o remate desa xeira terrible de Benítez, con esa aposta máis económica que a outra cousa pola casa, que podemos facer para que este proxecto realmente, o que ten que facer o Celta para que este proxecto realmente se convirta en un proxecto de verdadeiro futuro arredor de Claudio Giraldez, porque é unha oportunidade, no meu punto de vista, histórica no Pues clube. lo que se está haciendo hasta ahora, ¿no? Es la línea, lo que se está haciendo hasta ahora. Esa é a pregunta, vos podés responder Lo decía Yes. Mon antes, ¿no? O sea, fichar con cabeza, no lo loco, y bueno, evidentemente Claudio tiene muy buen ojo para la cantera, entonces seguir confiando en eso. Obviamente hay que combinar experiencia con juventud, no vaya a ser que nos pasemos de la raya con la juventud, pero sí, el camino es este. É que para min ese é o obxectivo para o vindeiro, non? Onte, cando preguntei cal pensades vos que é o obxectivo do Celta a vindeira tempada, a miña resposta foi, respondéndome a min mesmo, por suposto, consolidar o proxecto arredor de Claudio Giraldez. O que di Mon, o que di Fernando ten moito sentido. Que máis podes engadir sobre este tema? Sí, é que son apenas retoques, ¿no? Cousas que das que temos falado, ¿no? Para non sufrir tanto con esa sensación de plantilla curta para xogar moitas competicións. Realmente eso é importante, ¿no? Intentar non volverse tolos, como decía Mon, con fichar por fichar. Penso que non é unha directiva xa e non é un adestrador que estea na súa mente esa idea de fichar por fichar, e tampouco vender por vender, que tamén é importante, ¿no? Se fala moito de que hai que, bueno, liberar masa salarial para poder acometer A, B ou C, pero, bueno, penso que as cousas se construen coa base do que hai, e realmente non podemos tampouco agora acertar aí, aceptar ofertas porque sí, por xogadores que son fundamentais para esa construcción do proxecto e para esa combinación, ¿no? de experiencia e xuventude da que falabades, ¿no? Pero pouco máis. Eu penso que non precisamos máis de dúas, tres pezas se falamos diso, non? Sí, eu tamén penso que non hai demasiado que tocar, e coincido co que dicía Mon, que para min o proxecto de canteira ten que ser o proxecto primordial, hai que seguir confiando nestes rapaces. Por exemplo, mencionabades a Joel Lago, que sí que recibiu moitísimas críticas. Eu penso que un rapaz que tamén coincido con Mon, que rematou a tempada redendo moi ben, e precisa tempo para sentar un poquinho esa cabeza que ten, que a veces quéntaselle antes de tempo. Pero pareceme un tipo moi interesante que pode ser moi solvente en defensa. Claro, o tempo é o que vai dar, e o que Dimon é tamén moi importante. Quer dizer, o feito de que o Celta Fortuna este a xogar unha promoción a segunda división, eso é moi revelador do talento que hai aí, ¿no? Dos partidos que fixo ese equipo este ano, ¿no? Eso é o futuro da canteira, ¿no? Entón, porque estaba el Tenerife aí intratable, si no, ojo. Claro, que sí, claro. Exacto. Sí. Ademais, a túa imaxe de marca para o resto de España ten que ser reforzar iso, porque se o Celta manda a mensaxe clara, nítida, que aínda clasificándote para Europa, ti es un equipo que ten vasos comunicantes co segundo equipo, o talento novo que hai en España vai querer vir a Vigo. Non vai querer ir a Villarreal, se o Villarreal lle corta e empeza a traer brasileiros. Non vai querer ir a non sei, a Español ou o que sexa. Se ti realmente o faz convencido da cuestión e reforzas esa imaxe que xa temos en España de equipo de canteira, tes moitísimas facilidades para que os rapaces de 16, 17 anos que hai, xa non digo en Galicia, que por suposto somos a referencia, en
Zamora, en León, en Almería ou onde sexa, ou en Andalucía, como no caso de Javi Rueda, que irán vir o Celta Fortuna porque hai posibilidades. É moito máis rendível a nivel deportivo. Iso, xa non te conto a nivel económico, porque son xogadores a custe prácticamente cero, que logo tes a oportunidade de estou convencido, Javi Rueda vai ser internacional, Sergio Carreira tamén. Quero dicir, son xogadores que van dar un rendemento, un patrimonio clube sensacional. E que Claudio Giraldez non só está conseguindo resultados deportivos, é que está a ser o traballador máis rentable de toda España. Quero dicir, o rendemento que lle está a sacar aos recursos da súa empresa é brutal. Calquera directivo medio en España podría colgar as botas con esta folla de resultados. Yo lo dije hace poco, Claudio está trayendo fútbol y dinero al Celta, mucho dinero. Por supuesto. Bandaman. O gran problema que tiña o Celta que era cadrar as contas con ese soldo de Benítez e con eses salarios, ese límite salarial que estabas afogado por culpa dos Carles Pérez, Unai Núñez, etcétera, é que Claudio fixo a necesidade de virtude e dixo, non, co Fortuna e pa diante. E que eu cando escoitaba a Giralde dicir, non, o ano pasado non quero retoques, o dianteiro que quero é Borja Iglesias, o xogador que quero é Ilais Moriba e o demais que non me toquen nada. Eu dicía, caramba, este tío sabe o que di? Imos ter Europa League, imos ter Liga, a ver, porque eu dicía permanencia, firmo a permanencia, tal igual. E claro, chegas a maio, sexto en Liga, que por iso antes me puxen como me puxen, porque se me sae o corazón, non? Pero dis, sexto en Liga, cuartos de final de Europa League, con estes recursos, que realmente, eu non lembro nos meus 43 anos, case 44, unha folla de servicios dun adestrador como de Claudio Giraldez. Nomeaba a Fer a Víctor Fernández, nada que ver. Nin Víctor Fernández, nin Chechu Rojo, do que gardo un agarimo enorme que tamén sacaba ouro e rendemento do plantel que tiña, nin, por suposto, Fernando Santos, Fernando Vázquez, de todos os adestradores que pasaron por aquí. O de Claudio Giraldez tamén pareceme absolutamente abrallante. Que está por encima Víctor Fernández tenía jugadores de talonario, no tenía jugadores canteranos. Entonces, claro, era máis fácil, en teoría, eso. Para outro contexto tamén. Pero tamén non pensades que as últimas incorporacións que tivemos tamén tiran moito diso. A xente como Núñez, ou xente como o propio Frebas, que diga que sexamos un equipo xa atractivo por unha filosofía que hai detrás, que tamén hai xogadores que están vindo, coño, o mellor aí nese equipo eu podo dar un salto de calidade que o mellor no Elche, no Mallorca, no Levante eu non podo dar, porque é outra, non? Sin duda, Jorge, sin duda. Mais iso, eu creo que máis iso que a clasificación para Europa, estou totalmente de acordo contigo. Porque Febas é un tipo que ten mercado, Febas é un tipo que ten mercado, non é un centrocampista que un tipo interesante, para... E está a reforzar o medio campo e ven moi ben. Declaracións como as que fixo Jutla, por exemplo, ao final de tempada, tamén destacan iso, non? Decir, claro, eu cheguei aquí, tiven problemas, axudaronme, apostaron por min, a verdade é que teño un equipo aí que tal, pois son cousas que realmente máis marketing para decir, cuidado que o proxecto que hai aquí un proxecto que non soamente futbolístico, senón tamén é humano, non? É que o Celta é que o Celta ten algo agora que hai 3 anos non tiña. Sí. O Celta hai 3 anos tiña a Hugo Chávez, iba a decir, madre mía, a Antonio Chávez. Antonio Chávez, iba a decir Hugo Chávez, en fin. Non sei que peor, pero bueno, deixemos aí. Tiña Antonio Chávez, tiña Carlos Mourinho, que tiña un departamento de marketing traído de Madrid que tiña dúas contas en Twitter, unha en galego e outra en castelán. É bastante revelador tamén, falando de reveladoras. Claro, é un director deportivo que traballaba para o PSG máis que traballar para nós. Exacto, consecuencia do primeiro. Quero dicir, Antonio Chávez era un tipo tremendamente intervencionista, un tipo que, pero xa se pode dicir, xeraba moi mal ambiente no clube. Carlos Mourinho, idem, é dicir, que vían o resto digamos, os departamentos, tal, por un río a Dombreiro. Quero dicir que a mentalidade que trouxo María Mourinho é completamente diferente. E iso mírase, quero dicir, non fai falla estar enterado das cousas. Evidente, sí. Para miralo, porque é evidente, e que é transparente. Como está a traballar o Celta a comunicación da man de Gael García? Como está a traballar o Celta a canteira de man de Giraldez? Pero non só de Giraldez, do corpo técnico, de Freddy Álvarez. Hai unha estructura perfectamente coherente. Incluso a psicología con a psicóloga fantástica que ten o Celta tamén, con Laura Centoira. Entón, quero dicir que cada peza está no seu sitio e que cada departamento ten liberdade para sacar o mellor deles. Entón,
a consecuencia de todo isto é pois que é un equipo moito máis recoñecible, moito máis apegado ás raíces, apegado á xente, e máis exitoso no plano deportivo. Por lo tanto, hai que reforzar todo isto. Hai que darlle recursos a nivel de canteira, hai que darlle as chaves do clube a Claudio Giraldez, que ese xa é o que toma as decisións. Sí, que es el precisamos un medio centro físico, eso está. Hace pocos años muchos jugadores no querían venir al Celta, jugadores importantes, y ahora muchos quieren venir por todo eso que dices, o sea, más o menos coincide. Claro. O sea, Claro. Eu lembro mercado y caso, quieren venir. non sei se foi hai 2 anos ou hai 3, non me acordo, cando Portu fichou polo Girona, fixo unhas declaracións bastante lamentables en plan que el ao Celta que non quería vir porque non era un equipo da categoría que ele esperaba, ¿no? Claro, anos despois, sobre todo... Eso fue cuando fue la... ¿No puede ser cuando fue la Real que nos lo quitó, o no? Fue la Real, sí. Sí, puede ser. Pero iso coincidiu cando o Celta tiña xogadores adestrando a marxe por non renovar. Exactamente. Sí. Todo influye. Claro. Todo Foi o influye. caso de... Que menudo... Denis Suárez e compañía. Todo equipo é o que... Claro, se ti ves eso como xogador, pues evidentemente aquí non ves. Obviamente. Os cambios en todas as estructuras afectan moitísimo e unha cosa innegable, ¿no? Que o proxecto, aquí é un proxecto integrado. Sabedes o que penso? Eu, un segundo. Que está, é certo todo o que decides, pero a vida é moi fugaz. Quero decir que os proxectos está moi ben pensar ten que ser a base do proxecto, a canteira, xente que coñeza a casa, sen unha estructura moderna, unha estructura que este en sintonía coa afección, pero eu sou moi ambicioso para o ano que ven. Quero algo, o sea, que temos que aspirar a algo similar a este, porque os proxectos dentro dun ano Giraldez queda o banquillo do equipo que queirades que xoga Champions libre e empeza o movimento. Está perfecto todo, pero eu para o ano que ven... Ya lo quieren ahora aquí. Por suposto. Sí, e marchará no futuro cando pense que o seu proxecto aquí este terminado. En esto do fútbol todos son ciclos e todos son períodos, non? Agora estamos nun período... Na vida mesmo. Pero penso que estamos todos agora mesmo a falar de que non... É verdade que todos son ciclos, pero pode que o ciclo deste proxecto aínda estea na metade do comezo. Eu diría no comezo, probablemente. Nunca se sabe. Claro. Nunca se sabe nestas cousas. Nunca se sabe, o que pasa é que ao final, independentemente de quen estea adestrando, que o galla que sea Claudio durante moitísimo tempo, sí que esta filosofía, esta maneira de facer e de traballar de Marián Mouriño, eu espero que se manteña no tempo, porque ademais do rendemento da canteira e do rendemento económico que dá o ter canteiráns, que comentaba Mon antes, ese sentimento de pertenza que agora temos todos, que teñen as xeracións máis novas que antes ian con camisetas do Madrid e do Barça abalaídos, pois ese ambiente que se respira na cidade de celtismo, iso é o que temos que manter, porque iso tamén... E o que hai que aproveitar. Diso nutrese un clube como o Celta, ao final un equipo que está feito na madroa, como con ese eslogan que venden tanto, fai que a xente que vai ao campo se identifique moitísimo máis cuns rapaces que hai, pois nada, 5 anos, pois estaban indo ao instituto aquí en Vigo, en Ourense, en Porriño, entón sí que creo que independentemente das entradas e as salidas que teñamos, que sí, que vai haber ciclos, espero que no tempo se intente manter esta liña que creo que vai ser o que o núcleo é unha das espinas dorsais deste Celta, deste proxecto. Coa grada de Golateirada, xa vos digo eu que os resultados na casa non van ser os deste ano. Sí. En Xaneiro está de sair por qué. Por iso digo que o futuro hai que ser optimistas, porque o futuro é... Sí. O futuro é moi esperanzador, porque ademais eu creo que a presidenta é que é outra cousa. A ver, coas súas cousas, e seguro que con cuestións mellorables, como todos temos nos nosos traballos, non? Pero evidentemente é que o cambio é radical, ou seja, a mentalidade de Marián Mouriño, as maneiras, a súa conexión coa xente, coa grada, as súas decisións institucionais de poñer paz, de poñer tranquilidade, de poñer sentido común, de non empezar a soltar exabruptos cando
lembrade o Celta cando sacaba un pouco a cabeza da clasificación, outro dicindo que él prefería un Celta B en segunda que o Celta campeón da Europa League, pero que isto o dixo o presidente do Celta. Sí. Unha locura. Dicindo alcalde non me sometes, quero dicir que os tempos pasados eran tremendos. Sí. Non hai comparación posible. Entón, agora o Celta sí ten proxecto, sí ten un rumbo, sí ten un proxecto diante de nós. Entón, o futuro, o mellor ano que ven, lembrade que o ano que ven non temos 3 grandes na Liga, temos 4 super grandes equipos legendarios, porque vuelve el Gran Deportivo de La Coruña, que non hai quien los aguante. Eu abro redes sociais e isto parece... Cometen o mesmo erro que soen cometer os equipos que foron no seu día pues A, B ou C, no? A cousa esta de que, bueno, xa estamos en primeira e xa o que hai que mirar é Europa. Que se prepare. Aquela frase tan famosa del Endoiro de Europa non se entende sen o Deportivo, non? Que foi unha das butadas máis tremendas, non? Pues que se prepare. Y la frase del Endoiro de Barça-Madrid, ya estamos aquí, también era otra. Sí, que parece. Barça-Madrid, ya estamos aquí. Se veía que lo decía el Endoiro, sí. Pero por iso, para mí, por todo o que dicís, para mí, por todo o que decides vos, para mí, o máis importante é iso, é consolidar ese proxecto que temos esta oportunidade de consolidar, Joaquín. Exactamente. Temos a oportunidade de consolidar o proxecto e temos un espacio agora mesmo na metade, na zona noble da Liga, que o Celta porque fai unha diferencia económica bestial clasificar para Europa. Os ingresos da Europa League do Celta e a sexta posición son unha diferencia brutal con quedar 12º ou 16º. Quero dicir, o Celta ten agora a oportunidade de transformarse no que foi a Real Sociedade nos últimos 10 anos. O, bueno, 5 ou 6 anos para ser a etapa de alguacil. Eu vexo que ten ese espazo, Celta, ten ese espazo para poder ser un equipo que compita por Europa nos próximos... Pero iso hai que ir facendo pouco a pouco, porque hai o que Absolutamente. Claro, a estructura, ir gañando masa salarial, límite salarial pouco a pouco. Non vale facer un Girona de ter un ano bo e logo unha segunda. Porque entón estás morto. Penso que ese sí que é o obxectivo que temos que fixarnos, non? Unha vez que xa sabemos que polas características da Liga hai sempre 2, 3, 4 equipos que parece que do 1 ao 4 xa é unha cosa que ti comezas a Liga sabendo que eses postos son inaccesibles. Claro, se o que ti podes acceder como equipo medio é quinto, sexto, sétimo, octavo, non? Pois pelexar por esa continuidade, non? Porque como decides, exacto. 2 anos seguidos facendo isto, pero a pouco que te esforces e que consigas con eses mínimos retoques, podes encadear aí 4 ou 5 anos clasificando a Europa, ven aquí, ven outro sitio, pero con esa diferencia que decides que, claro, eso supón un crecemento económico enorme e deportivo, non? Eleva o clube moito. E a pesar de eso, en este mes próximo va a haber una gran venta. Dicen. Sí, pero que eso todos los años. Que para este ano sí. Así, ¿no? Está bastante claro que vai ser. Supoño que será morir. O era ese, ¿no? Sí. E Ilai renovou con esa promesa, non? Con unha ficha disparatada, porque a ficha de Ilai para o Celta é gordísima, é a segunda máis grande despois de Iago. Agora máis grande, porque Iago prorrateou en 3 anos. A idea era esa, revalorizar a xogador, era unha oportunidade de mercado, eses 5 ou 6 millóns que custou, e o Celta quixo aproveitar esa oportunidade de mercado porque realmente era unha ganga. Entón, aproveitouno coa idea de va a xogar moito, tes 22, 23 anos, e vai haber ofertas. Era unha ganga, ahora se puede decir que era una ganga por la regularidad que tuvo, pero con el Moriba del año pasado no era unha ganga, ojo. Para min non o foi, pero bueno, eso é unha visión moi personal. Para min non vale moito máis do que pagou o Celta, pero non digades nada que paguen 20 ou 30 euros. No, yo digo que el Moriba de este año vale mucho más. Pero altibaixos, Fer, altibaixos, moito altibaixo. Bueno, este año no, el año pasado sí. Para mí este año tamén. Falades de Moriba, así que imos ver un pouco o plantel deste ano, o desenvolvemento do plantel deste ano, e facer unha ronda rápida, unha roldiña na que cada un de vos pois menciona
a un ou dous xogadores que vos pareceron... É difícil, porque un ou dous... Yo ya tengo aquí, yo pensé que ibas a proponernos las puntuaciones del partido Celta-Sevilla, pero tengo aquí 2 jugadores que me valen para eso tamén. Bueno, pues entón, que comece Fer e despois ides os demais. Algún xogadores que vos pareceron especialmente salientables nesta... Pues ya te lo digo rápidamente, Moriba y Radu. Un momento, aquí hai un... Escoitase aí por detrás como un retorno, a ver. Un retorno raro. Non sei... Escúchase 2 veces a Fer. Comezou... Como Bueno, a tiene que quen ser. fale, non? Comezou... Sí, comezou... Hai un pouco, non? Non se escoitaba antes, non sei por que agora... Non sei Agora? Pois... Échanos a todos que vuelvenos a meter. No. O que vou facer... Vota todo o mundo aquí. No, eu non voto a ninguén. Pero es el típico que se le corta la tele y apaga y vuelve a encender. Es la manera de... o ordenador tamén. Bueno, agora parece que non se escoita. Fernando, Moriba y Radu. Agora sí. Moriba e Radu di Fernando como 2 xogadores salientables desta tempada. Para ti, foron os mellores da tempada, Fer? Para ti? Sí. Vale. Y además no sé a cuál colocar primero, ¿eh? O sea, Moriba y Radu, o Radu y Moriba, me da igual. Eu aí o teño claro, eu Radu primeiro que Moriba. O de Radu de... Para mí tamén. Foi responsable... Nos dio muchos puntos, nos dio muchos puntos. Pero nos deu moitos puntos, ¿no? Entón, para min Radu... Non sei se alguén quere ir. Para min os mellores da tempada foron... É que Román é unha mágoa que se mancara nos últimos, pero para mí os mellores Román e Carreira, para min. Román e Carreira na súa posición pouco máis pode facer o home. Que tempada máis completa de Carreira. Espectacular. A mí chama a atención que non nomedes a Starfelt. Para min Starfelt foi capital. Sí, certo. Eu creo que como leva partidos en xogar, témolo aí un pouquiño máis esquecido. Claro, pero fíxate o moitísimo que votamos de menos, non? A Miguel Román sen dúbida tamén. Miguel Román, estou convencido de que se non fose por esa lesión do metatarsiano, creo que foi, sería o xogador da tempada, porque leva unha xeira espectacular. A mí o que me preocupaba era ese escaparate que se estaba a abrir para a súa saída, non? Igual esta lesión, ás veces das cousas malas veñen cousas boas, non? Pois pasa máis desapercibido, podemos renovalo, non? Pero Román fixo sobre todo un mes de decembro de xaneiro espectacular. Pero para min, eu creo que, ademais de Starfelt e Radu, por suposto, pero creo que pasan moi desapercibidos os laterais, Javi Rueda e Carreira. Fixeron unha temporadas Carreira tiene unha regularidade. Por eso é difícil, ¿no? Quedarse con un, porque é unha cousa que falamos moito este ano, ¿no? A sensación esta de equipo, ¿no? De que foi un de que o mellor houve momentos que un estivo peor, que un mellorou, e claro, a sensación de que todo o mundo aportou. 15-16, non 11. Claro, o que fai difícil quedarse con un 2, ¿no? Pero sí. Eso es indudable. Y Carreira jugando de lateral y fuera de su posición también muy bien, por el medio también. O sea, se movió por donde quiso. O sea, dereito esquerdo, dereito esquerdo en saída de pelota como un terceiro medio centro, e facendo moi ben, efectivamente. Non, para min Carreira é un espectáculo, é un xogador que... E marcando algún gol, ¿no? Si non recuerdo mal. Sí, a un goliño marcou, sí. E outro día casi fai o gol do ano. E aínda que chegou un poquinho fundido a final de tempada, esquecernos de Borja Iglesias. No, claro. Sí, hombre, a ver, foi o máximo goleador, sí. 8 goles, e todo o que aportou, non somente goles, senón ese xogo que non se ve tanto, ¿no? Ese xogo de espaldas, ¿no? Que sempre falamos, para min tamén foi fundamental, ¿no? O sea, eu antes salientei precisamente a Borja, non só polos goles, senón por moitas outras cousas tamén. Tamén alguén dicía onte, non sei se foi Antonio ou se foi Martín, non lembro agora, pero Jutglà tamén tivo un desenvolvemento interesante. Comezou con eses problemas de que non marcaba, que tiña problemas tamén de tiro. Pero cuando no marcaba también ayudaba al equipo al principio de temporada. Sempre fixemos esa comparación porque chegaron ao mesmo tempo, ¿no? do desenvolvemento ou do rendemento, ¿no? de Jutglà enfrentado a Brian Zaragoza, e claro, que non houbo color por esa cousa de decir, sabes, dar máis tempo, intentar encaixar mellor, incluso cando peor estivo,
sempre aportou, sempre intentou estar aí para o equipo, e penso que a última parte, claro, a parte da xornada, da última parte, eso, a madurez, tal. Claro, a madurez mellorou. Eu non sei o que será a tempada que ven, pero a min, despois da contratación de Febas, pero creo que o Celta ten que dar o todo polo todo por Fer López. A min parece un xogador espectacular, Fer López. Sí. E iso que xogou esta última parte da tempada, e outro día contra o Sevilla, pareceume brillante a súa aportación, pero está a xogar. Llegar e rendir. É que non xogou no seu posto. Cando xogou no seu posto foi diferencial. Claro. En verdade, o gol que marcou na Europa League. Pero, claro, o problema que tivo Fer López que tivo a mala sorte de que chegou ele prácticamente pouco despois lesionouse Miguel Román. Entón, claro, o Celta aí estaba moi necesitado medio centro e tivo que adaptarse. Claro, o seu rendemento de 8 non é o mesmo que o seu rendemento de falso 9 ou de xogador entre liñas, que aí é diferencial. E aínda así, outro día contra o Sevilla, foi unha clase magistral. Entón, creo que temos unha oportunidade, falábamos antes de oportunidades de mercado, creo que a oportunidade que temos con Fer López, que sabe que en Vigo, se está de maravilla, temos que intentar ir con todo, ademais tendo a sorte de que o Wolves baixou a Championship, ir con todo, xa non digo a cesión, se pudiéramos recuperalo de algún xeito, poñendo máis arriba da mesa, ou quería... No hai dinero para eso. O tema da cesión, penso que a cesión sí que é unha cosa que se pode conseguir. Eu penso que aínda que... Hoy decía Garcés que unha cousa que se va a traballar e que vai levar tempo, que o mellor ata o final non se consegue. Eu penso que eso sí, que cesión claramente por a situación na que está tanto o futbolista como os Wolves se va a conseguir sí ou sí, ¿no? O outro é máis complexo. Unha pregunta... Perdón, Antón. Unha pregunta que lanzo o chat tamén. Para vos, se podes dar unha resposta, se queres elaborada tamén, pero podes unha resposta rápida. No caso de que tiñamos que escoller o reforzo para esa posición ou para un reforzo importante, quedaríamos con Fer ou con Brais Méndez? Fer. Sin duda. Por favor. Fer López mejor. Eu penso que sí. Non sei, non o teño tan claro. Bueno. Con Soriano. ¿Con quién? Para mí... No, voy a dejar escoitome doble, por algunha razón volta a escoitarse dobre, non sei cal pode ser a razón. Si me dijeras, raro. Joaquín, si me dijeras elegir entre Gabri Veiga y Fer López, ya entonces dudo, pero si es entre Méndez y Fer López... Sí, era por perfil, ¿no? Por xogador zurdo de calidade. Home, Brais Méndez, estos anos na Real, cuidado, foi MVP de moitos partidos de Champions, Eu sei que é moi celtista, sei que está, desexando volver, pero que eu creo que Brais Méndez non subiría ao nivel do Celta agora mesmo. Yo creo que tampouco. No. Pasa que é moi de agrado de Claudio. Ese Claudio quere, hubo detrás de Claudio, quero dicir. Eu daría a eu creo... Seguro que ese Claudio vai non encaixar moi ben no plantel, eso está clarísimo. Eu creo que aportaría algo que o Celta non ten, que é ese último pase. Pero bueno... Entendo que se xere dúbidas porque non... máis que Fer non, creo. Non, sen comparar, quero dicir que este plantel, ou ás veces, con posible saída de Mingueza, vai faltar ese pelín de creatividade, non creo que sobre un perfil como... Sí, ese é un aspecto a resolver. Ese aspecto de ter un chistiño máis de creatividade entre liñas é algo que nos... Sí, por suposto, pero Fer López yo creo que eso lo tiene, ¿eh? Yo creo que lo tiene. Sí, sin dúbida. Nesta posición onde está xogando últimamente ten dado, o sea, ten visto cousas de gran xogador, de poder adaptarse a moitas posicións. Eso tamén é algo que te... A mí lo que me sorprende es que viene de Inglaterra de jugar casi prácticamente nada y es rendimiento inmediato. Sale al campo un rato y ya empieza a rendir. O sea, de no jugar nada a de repente ser el de los mejores. O sea, es lo que me sorprendió de la cuenta de eso es talento. Veo con rabia aquí, veo con gañas de demostrar, de amosar a súa calidade. Pero cuando se fuera después de un contexto... Y fue tremendo. Sobre Fer López, dicía alguén en redes sociais outro día que, curiosamente, coa baixada dos Wolves a Championship,
quizáis iso faría máis difícil que os Wolves quixesen desprenderse del, porque probablemente xogaría máis no Championship do que xogaría na Premier. Non sei que pensades diso, pero él no va a querer jugar, al final el jugador acaba jugando donde quiere. Claro, eso está claro. Casi sempre onde o xogador quere onde remata, ¿no? E realmente non sei, é que eu penso que os Bulls tampouco están pensando, están deseñando agora mesmo unha tempada longa en Championship e intentar desfacerse de todo o que poidan, ¿no? Entón, non veremos, porque baixou West Ham, Claro, é que outro clásico, Claro. Que agora a Championship que máis equipo, ¿no? É tremenda a Championship agora, É tremenda este ano, sí. Por iso digo, por iso dicían, penso, pero bueno, é certo que di Fernando que na meirande parte das ocasións os futbolistas rematan xogando onde desexan facelo, normalmente, non sempre, pero normalmente. Está clarísimo que Fer López juegue la Championship el año que viene. Pero está clarísimo que Fer López quere ficar en Vigo. Eu vexo máis ameaza que apareza un terceiro equipo que estea disposto a pagar a cláusula aos Wolves. Claro. De que ese é un equipo atractivo para Fer López, pois non sei, un Atlético de Madrid, un Juventus... Va a haber más de uno, por desgracia, de esos, yo creo. Más de uno. O problema é iso, que o mellor non solamente é o tema de Moriba, que parece que todo o mundo xa pues damos por sentado que eso vai ser así, e quizáis non sexa unha das pezas que máis medo nos dé a perder agora. Eu penso que nos debería dar máis medo perder outras pezas, ¿no? Tipo Fer López, o tipo incluso Williot, ¿no? Son pezas que a mí non me gustaría agora ter alguén riba da mesa cunha chea de cartos por algún deses xogadores. Parece vos, Jorge, por certo, Williot, outro xogador salientable desta tempada? Eu penso que aportou cousas. Mellorou realmente bastante. De momento, sí. Eu penso que aínda penso que non deu a súa mellor versión a tope, ¿no? Penso que está aínda en proceso de mellora, ¿no? Pero sí, pienso que es que cuando crees que va a coger la regularidad, de repente vuelve a bajar. O sea, es que pasa mucho con él. Por eso es típico de los goleadores, ¿no? También. Tipo picos, ¿no? É un xogador, a ver, é un xogador que non ten continuidade no xogo, pero é un xogador de aparecer, un xogador de aparecer, de destellos, non? E logo ten moito traballo defensivo tamén, que hai que poñer en valor. Williot, hubo momentos na tempada na que duraba 8 minutos 60 porque o tipo non paraba de correr, O que pasa é que como ten ese linguaxe corporal tan particular, parece que pasa por ali, non? O mesmo Claudio. Importa todo tres narices. O turista, non? O turista. O turista, pero non o Celta turista. O tema é que nesa demarcación temos, eu creo que, a ver, estamos prácticamente, ainda non estamos en xuño, non? Pero eu vendo a progresión do equipo, hai dous nomes para o ano que ven que creo que se as lesións o respectan, poden ser dous xogadores que exploten dunha maneira brutal, que un é Hugo Álvarez. A mí Hugo Álvarez me parece, a mí me ten enamorado Hugo Álvarez. Hugo Álvarez é un xogador que, porque tivo moitísimas molestias este ano, pero que a segunda parte da Liga do Hugo Álvarez era darlle o balón a él, entre ele e Carreira na banda, e que non había lateral que o frenase. El último tramo, más que la segunda parte, el último tramo. Cando estivo ben, Fer, porque tivo problemas... Pero non toda la segunda vuelta, Cando estivo ben físicamente. Cando estivo ben, cando tivo a capacidade técnica do Hugo Álvarez de xogador de calidade de equipo top. Para min, Cada vez que él recibe balón, esa capacidad que ten de elevar o balón pegado e sacar algo... Técnicamente es muy bueno, sí. Iso non o ten. Creo que Susi, creo que está silenciada, Susi. Porque creo que está falando non... Sí, pode ser? Susi? Non sei se... Non escoitamos. Si, non escoitamos. Escoitas un pouco baixo, ou bueno, non se escoita realmente. Ella non se escucha, pero nosotros a ella non. Vale. E logo, o segundo xogador, que creo que se lle dá confianza, Galóns, é Junsel Abdelawi. Creo que hai un xogadorazo aí. Sí. Eu estou máis nese. Ese que precisa tempo tamén de desenvolvemento, evidentemente. Sí, pero se le dio ese tiempo y lo aprovechó este año, sí. Sí, que tamén extrañoume non que tivese máis continuidade. Pero bueno. Sí, estivo que con Pablo tocado, incluso... Penso que pode ser un xogador de despuntar o no que ven, porque ten moitas cualidades, ¿no? Ten rapidez, no momento que sexa un pouco máis técnico, que falamos tamén moitas veces, pode ser un xogador tamén de futuro, ¿no? De cara a esa temporada que ven, ¿no? Ademais, mírase que mellora. É un tío que antes, técnicamente non
non arriscaba, non centraba ben, non intentaba desbordar, e sí que mellora. Sí. Eu sigo insistindo en que un aspecto fundamental ten que ser o tema do segundo porteiro, porque non podemos non podemos arriscar unha tempada máis. Tuvimos mucha suerte con Radu lesione. Radu, pues, como todo mundo, pode non facelo, pero ter soamente unha garantía na porta para un equipo que... Jorge, acabó lesionado y jugó lesionado las 2 últimas jornadas y forzó, las últimas jornadas en la pierna. Tiña ese muslo ahí envendado y realmente hubo momentos... Porque si eso le pasa a mitad de temporada, Iván Villar juega seguro, vamos. Villar non o mercamos como suplente, non? Non estamos... Yo creo que non é suficiente. É que penso que non, que é unha pena, ¿no? Porque eu sabedes que... Mira que le reconozco en sus años cuando salió de repente, porque tenía que salir y nos ayudó. Eso siempre lo ponemos en valor. A mí gustaba moito e lembro que unha tempada foi responsable de que non baixáramos. Sí, correcto. Unha gran tempada. Foi tamén un deses casos onde Benítez estragouno, porque realmente aquel partido donde claro, aquel penalti absurdo que non foi un penalti ni hostias, sentouno de mala maneira e realmente non era para tanto e psicolóxicamente estragouno. A Morata, non? Era el penalti, creo, sí. Non podemos recuperalo, non? E penso que agora mesmo, pois se me dicís de tercer porteiro, pois non tería problemas, pero precisamente dun segundo porteiro que... Hombre, de terceiro porteiro... Igual Antón pode estar de porteiro tamén. Se me pagan de abondo, o que pasa que esa faltada así gratuita. No, porque Antón é porteiro tamén. Porque Antón era porteiro. Cuidado. É moi faltada o terceiro porteiro, non a min. A min está... Pero que pensabas que dicía, obviamente? Yo soy testigo. Vale. Mon y yo somos testigos de que Antón fue muy buen portero de fútbol sala. Claro. De fútbol sala, sí, de fútbol sala. Muy bueno, Ainda ten, Bueno, ainda ten. Testigo de portero. E ademais non lle protestaba nada aos árbitros, nada, cero. Nunca lle protestaba nada aos árbitros. Eu protestaba pouco, o que protestaba máis era Jaime, ese sí que protestaba. Sí. Algo protestaba. Valgo mucho por lo que callo, me parece a mí. Retomando el tema de Jorge, retomando el tema de Jorge del portero, claro, ahí a mí veo un dilema, porque claro, tú traes un segundo portero que tiene que ser muy buen portero. La pregunta es, ¿ese portero va a querer ser suplente? O la pregunta es, si ese portero que fichas es mejor que Radu, que yo qué sé, o esa es la posibilidad, ¿Radu va a querer ser suplente? O sea, ahí hay un dilema, también con la ficha del segundo portero. O que pasa é que eso se consigues combinar co tema de xogar 3 competicións, pois tes, digamos, aí unha idea de decir, vale, teño o meu porteiro que é este, que é o que é agora, e tamén a competencia para os porteros non é unha cosa mala. Un segundo porteiro de un certo máis nivel, pois o mellor podes compaxinar, pois eu que sei, Copa do Rei, evidentemente, fase de Liga da Europa League, dependendo do que xogues na Liga, pois podes ter aí un montón de opcións para que 2 porteiros podan xogar e podan estar o 100%, non? Ter Stegen está libre. Un porteiro veterano. Non sei tampouco, agora mesmo non teño rastrexado moito, o ano pasado sí, porque estábamos aí vendo, pero porteiros que queden con posibilidades de que nos puedan vir ben, tampouco sei moi ben agora. Eu imagino un Dituro ou un perfil como Iñaki Peña, un xogador como Peña, Dituro, sí, pode ser un perfil dese tipo, ¿no? O mellor eso. É que é difícil porque os porteros xeralmente pois rematan chupando moito banquillo, non? Como ademais é moi duro, sí. As regras do fútbol non son favorables aos porteiros porque non existe esa regla da que falaba en algunha ocasión Jorge de poder cambiar o porteiro nun partido sen que se compute como cambio, que iso podería cambiar un pouco tamén a situación dos porteiros, non? E un porteiro que non está a facelo ben, pois sentalo e que saia outro, non? Un pouco como no balonmán e noutros deportes, pero claro, ese non é o caso, non? Entón, ese sí que é unha cousa complicada. Unha pregunta rápida, porque onte mencionamos tamén algúns xogadores que foron decepcionantes e, por suposto, saiu Brian Zaragoza como o primeiro, pero non sei que xogadores non vos convenceron especialmente esta tempada. Se hai algún, claro. A min pareceume decepcionante outra vez, non porque tivera moitas expectativas nel, pero sí que creo que
digamos, as esperanzas que hai postas nel non se corresponden co rendemento que está a dar, que é Hugo Sotelo. Creo que Hugo Sotelo é un xogador que apuntaba moito dentro dos canteiráns desa promoción e que estás a quedar claramente, non? Non sei por qué, creo que ten un déficit físico moi grande para xogar en primeira división. Creo que non ten, digamos, esa fortaleza psicolóxica que poden ter outros como Javi Rueda, como Ferran Jutlà ou outros canteiráns mesmo, como Carreira, non? Que son moitísimo máis fortes do punto de vista de Coco. Hizo algún partido bueno, pero sí que non foi regular. Pero moi diluído, logo en actuacións moi pobres. O partido de ida en Friburgo estivo moi mal. Esa segunda versión de Claudio da que falábamos de bloque baixo, a él non lle encaixaba nada. Esas cousas que había que facer. Esa resistencia psicolóxica, estar sen balón. Quero dicir que é un xogador moi específico, moi de xogar a unha cousa, non? E Claudio precisa outra cousa. Sí. Entón, creo que esa cesión de Damián hai que intentar replicala en Sotelo. Precisa minutos, precisa fútbol para poder recuperar ou para poder aprender. Dicía no chat onte en absoluto, que tamén está hoxe aquí, que quizáis unha cesión fora de España mesmo. Sí, a ver, o que precisa un xogador é como él, ademais, que creo que, bueno, ten tamén unhas características moi peculiares de personalidade, de maneira de ser, é sentirse útil, sentirse xogador, non? Autoestima, ser un xogador, ser un mediocentro de 25 partidos, 30 partidos, non? De 3 minutos. E creo que no Celta non o vai a topar, porque non creo que sexan cualidades que se atopen dun día para outro nela, ou que as que as poida adquirir, non? Sí. E ademais o Celta, creo que Giraldez quere ten claro que o que errou, o problema que houbo no final de curso deste ano foi o aspecto físico. E polo que escoitamos nel na rolda de prensa, se vai querer un reforzo, vai ser un mediocentro de perfil físico. É certo que falta talento na línea de 3/4, estou de acordo con vos, pero eu do que saco das palabras de Claudio é que a idea do Celta, e polos rumores e polo que sabemos, vai ser incorporar un 6 de marcado perfil físico máis alá de Moriba, incluso. Un xogador o típico Enzonzi que había en Sevilla, ou o típico xogador de un 90 destes que arrean. Tchouaméni. Un xogador destas características, porque ademais en Europa, fixade vos os partidos que perdimos. Perdimos en Stuttgart por físico, perdimos contra Boloña aquí por físico e perdimos a eliminatoria con Friburgo por físico. Quero dicir que é a gran débeda que ten o Celta para facer algo en Europa, porque calidade hai, capacidade táctica hai, proxección hai. Creo que todos creemos que o Celta do ano que ven ten capacidade para ser mellor, porque é un equipo moi novo, pero creo que Claudio é consciente que hai que dar un salto neste apartado. Vai vir un xogador físico, estou convencido. Entón, Sotelo, a ver onde o metemos. El chega Febas tamén. Eu creo que Sotelo, por perfil de xogador que ten que ser un xogador que teña as chaves do equipo, que sexa líder do medio campo. E no Celta ten a Miguel Román por diante, ten, Febas vai chegar, pero vai estar por diante. Ilaiza se queda, que non o dubido, pero vai estar por diante. Ten moita competencia e non está sabendo aproveitar, por exemplo, Hugo Álvarez, do que falábamos antes. Hugo Álvarez sai da igual se xoga 90 minutos ou 15, que sempre ten a súa aparición no partido, ou intenta facer a súa xogada, o seu regate. Un xogador que é capaz de darlle algo de banquillo. Sotelo deixoume bastante frío. Seguindo por decepcións, eu enlazo un xogador que temos perdido, un xogador que está fora da rotación prácticamente, que eu hai 2-3 anos pensaba que iba a ser o futuro do equipo, que é Carlos Domínguez. Carlos Domínguez está desaparecido. Outro xogador que, por suposto, non todo o mundo pode xogar en primeira división, Carlos Domínguez, pois parece que non ten nivel para xogar en primeira división. E dame mágoa porque eu lembro fai xa 3-4 anos partidos de Carlos que eu pensaba, pois mira, temos un central quizás non para ser titular, pero para ser un suplente que xogue, en parece que non dá. Está Susi de volta, a ver se escoita agora. Non? Sí, non? Escoitadesme? Agora sí. Sí? Sí. Vale. Sí. Agora perfecto. Pregunta aquí Antonio. Aquí cos auriculares. Antonio Pérez pregunta, ¿vecino seguirá? Ten contrato. Atilano sí, el otro no sé.
Claro. Qué mayores somos. Contrato, ¿no? Que sí, sí. Bon, iso é o que Ten claro estaba que pensando. igual nuestra audiencia non lo controla. Esa coña non la saca, ¿eh? Atilano vecino, teño unha foto con él. Pues que investiguen. Eso. Que fagan traballo de investigación. Exacto. Que googleen. Susi, algún xogador que che pareceu un pouco decepcionante esta tempada? Ademais de Brian Zaragoza, que penso que todos estamos de acordo. Sí, bueno, nunca fora moi fan de Brian Zaragoza, pero sí foi que ilusionaba moitos aficionados e que creo que a súa actuación pois deixou moito que desexar. Estabades a falar de Sotelo, eu quizáis foi dos casos que tamén me deixou, agardaba máis sobre todo entre que o centro do campo pois era unha zona que estaba un poquiño orfa e máis aínda unha vez marchou Fran Beltrán, lesionouse Miguel Román. De Sotelo esperaba moito máis. Non me disgusta como xogador, pareceme un xogador creativo que pode aportar ese último pase, pero pareceme moi irregular, que pode ter un partido onde ten unha aparición máis ou menos decente, pero despois pasa totalmente desapercibido noutros partidos. Entón, probablemente sí que... Logo hai casos de xogadores que xogaron menos, que por exemplo, como Jones, que pareceme tamén, bueno, é moi novo, ten todavía moito tempo para mellorar, pero sí que bueno, tivo luces e sombras, tivo aparicións moi boas, e logo tivo algún partido onde estivo un poquinho máis gris, pero bueno, en xeral creo que case todos aportaron e tiveron o seu momento. Sí que falabades tamén de Carlos Domínguez, eu tamén quedei un pouco, non sei que o que está a pasar con él, se un tema de Claudio que xa non conta con él para no plantel, porque sí que pues hablando de jugadores que jugaron poco, fue superado. Que me gustaba mucho cuando llegó al Celta. Este año jugó muy poco y lo poco que jugó lo jugó de central, que no es su posición, pero Claudio se empeñó en ponerlo ahí, a lo mejor porque no tenía otro jugador. Entonces, a mí era un jugador que al principio me encantaba cuando llegó al Celta, luego se lesionó mucho y este año jugó poco y digamos que no decepción, pero sí pena que no haya jugado más en su sitio, porque me parece que, salvando las lesiones, muy buen jugador, muy buen carrilero, la verdad. É moi completo, sí, moi defensivo, máis defensivo que ofensivo, pero o problema de Ristic foron as lesións. Sí. Porque era más defensivo, ¿tú crees? Yo lo veo al revés, más ofensivo. Non, eu creo que era a mí non me disgustou como central, Ristic. Sí, pero non, é que Claudio precisamente alababa dele eso, a capacidade que tiña para cumplir en calquera posición. Sí, a ver, ofensivamente tiña moi bo disparo, pero dos laterais o que mellor defende é Ristic tamén, é moito máis marcador que carreira, non? Que pasa? Que o problema foron as lesións, non tivo continuidade. Claro, non podes apostar por un xogador así, porque ademais ten unha boa ficha, non un xogador que cobra pouco. E falabades un pouco, e dicía Mon, eu estou de acordo, non volverse tolos coas fichaxes, xa estamos a falar de algúns nomes que están a sair por aí. Aleix Febas semella que vai ser xogador do Real Club Celta, pois realmente moi axiña. Semella que Mingueza é un nome que vai sair. Cales son os vosos desexos para este mercado de verán, que aínda comeza agora e pois se vai estender durante moitas semanas? Bueno, que se fiche poco, pero bien, yo creo, ¿no? Porque van a seguir con la historia de la situación económica, de que tampoco hay mucho para gastar, con lo cual, pues eso, que se fiche poco y con experiencia para ayudar a los canteranos, porque seguirá siendo la política, entiendo, del Celta, ¿no? La cantera. Eu, toda a espina dorsal do Celta, dende o porteiro ata o dianteiro, todo o carril central. Creo que un xogador por posto é o que precisa o Celta. Sí. Creo que onde menos necesidades temos é por fora. Por fora temos os carriles cubertos. Quizáis un xogador, un lateral esquerdo a custe cero, se fala de Javi Galán, estaría ben, porque non temos un lateral esquerdo. É certo que se fala. Pero que edad tiene Javi Galán ahora? Bueno, 32, pero pode ser unha boa. Pero está para xogar, Se é unha oportunidade de mercado, se falaba de quedarnos con Manu Sánchez, bueno, non estaría mal, pero creo que os recursos teñen que ir encaminados a mellorar.
como ben dixo Jorge, portería, creo que fai falta un xogador que non poñer aí a talegada, non? Porque tes un titular de garantías sobre o papel, non? Pero sí a ter unha opción válida para poder xogar un xoves que o precises, en Copa do Rei ou mesmo en Europa League. Creo que tamén precisamos un central. Creo que xogamos, temos un sistema de 3 centrais, por lo tanto precisaríamos 6 en plantel. Vais a ir Carlos Domínguez, probablemente. Estamos un pouco pillados nese ámbito, nese campo, non? Marcos Alonso non se pode pegar o tute que se pegou este ano por necesidade, porque vai ter un ano máis, se renova, pero que sí. Se segue. Por iso. Entón, bueno, a espera do que fai Álvaro Núñez, que tamén é un perfil un pouco versátil, porque tamén pode ser lateral, creo que un central precisaremos. Un medio centro físico, como xa dixen, para completarnos. Sería fantástico ter Febas, Miguel Román, un medio centro físico e o cuarto que sexa, pois vecino, se volve Damián, creo que con iso teríamos un medio centro bastante apañado, e despois un xogador que aporte esa calidade, se non atopamos en Hugo González do filial, que é un xogador que habería que ver, porque é un moi bo xogador, e finalmente un 9 para darlle tamén oxígeno a Borja Iglesias. Con eses 5 fichaxes, que non son poucos, o resto creo que ten que ser dar oportunidades a xente da canteira. Estou convencido diso. Se no medio campo apostamos por vecino que físicamente vai mal ou por Damián que non o sabemos, está Hugo Burcio, está Andrés Santañón. Hai que o xogador número 12 ou o dorsal 23, 24 ten que ser un xogador de fortuna. Non podemos pechar esa porta porque foi o que nos trouxo ata aquí. 5 fichaxes son un número que cuadra co objetivo ambicioso do Celta de intentar, bueno, pues ao final pues seguir competindo e darlle a Claudio as ferramentas que el precise, que el pida para seguir competindo e levando este proxecto máis aló. Eu non sei se incluso eu no posto central eu case me entran dous, pero é complicado, porque non sei ata que punto Marcos Alonso vai ser titular o ano que ven, tantos partidos como este, se segue xogando, pero sí, moi de acordo, creo que laterais vamos ben servidos, seguramente Mingueza vai marchar, pero bueno, temos por aí chamaban o Mingueza do Elche, non? Entón, está ben a cousa con ese fichaxe por liña e que non, sobre todo eu o medo que teño é ter unha saída inesperada dun Javi Rodríguez, dun Miguel Robán, bueno, un xogador que... Iso é o que hai que evitar, sin duda. Sí, sen dúbida. Eso é o medo que ten. E que eu entendo que para un rapaz de 22, 23 anos, pois xa non falamos do caso Gabri Veiga, que chegou a Arabia con morterada, pero que chegue un Leeds United de turno e pode ofrecer 3-4 veces o salario do Celta, é complicado decir que non. Pero bueno, eu espero que o Celta sexa consciente dos xogadores que son imprescindibles para este equipo. Claro, eso é fundamental, ¿no? Ter esa idea da base, ¿no?, que queremos manter é case tan importante como reforzos que podas facer, ¿no? Porque si reforzas, pero por outra banda pues te quitan cousas, intentar manter o bloque é fundamental, ¿no? Porque desa maneira, con pouquiños arranxos, poderías ter un equipo máis competitivo, pero é crucial non perder o que hai, ¿no? É certo que dis, pode chegar pues calquera, ¿no?, cunha idea, pero bueno, o caso tamén que hai que ter en conta, pois eu penso que o exemplo de Fer López tamén é significativo, non? Ás veces non por ir a un equipo que coloca talegada e ves unha opción, non por iso sae ben sempre, nin persoal nin futbolísticamente. Entón, claro, tamén son exemplos que teñen que facer pensar moito a xente. Eso le salió bien al Celta, esa operación. Claro, al Celta sí, pero bueno, o xogador evidentemente non supoño que non estaría contento. No. Al Celta veremos dentro de 2 años si le salió bien, porque yo creo que no. Tampoco al Celta. Claro, yo creo que Fer López es un jugador que va a valer 60 o 70 millones de euros. Me parece un espectáculo, Fer López. Pero bueno, a lo mejor me equivoco, ¿eh? ¿Quién sabe? Claro, es que hai que ter... Sempre falábamos, ¿no?, co caso, por exemplo, de Larsen, ¿no? O sea, temos que dar o salto de ser non un equipo que teña alguén con potencial que venda por 15 kilos, senón o equipo de despois
que o usa e o vende por 80. Claro, es que por eso digo yo que cuando se vendió a Fer López, este equipo, ¿no? O proceso ese. Solta rápido, ¿no? E Claro, aproveitar un par de temporadas, aproveitarlo canto máis mellor, pero non... Pero para iso, Jorge, para Eso iso que vai tens que pasar ter... con Moriba ou esperemos que pase, claro. No, Claro. ni sequera con Moriba, fíxate, porque Moriba, claro, os clubes saben que o Celta ten necesidade de vender. Claro, Entón, ti cando podes vender caro é cando dis. Claro. para negociar. Non teño necesidade. Pagas a cláusula ou non vendo. Sí. Entón, eu creo que estamos a piques de conseguir iso. Creo que Sí, o sí, Celta estamos perdidos. está moi preto, porque fixadevos, baixou moitísima masa salarial, xa, a ver, faltan todavía os restos da benitizocracia, ou como querades chamar. Carlos, lembradevos Carlos Pérez, Unai. Lembradevos de Carles Pérez, que ainda anda Sí, por aí, sí, sí, ainda sí, é unha sí. nómina Sí, que recibe do tamén. Celta. Na Liga Grega. Sí, sí. Carlos Unai Núñez Doctor, tamén. que por cierto, Doctor. Carlos Doctor. está saliendo en el Málaga, ¿quién lo iba a decir? El fútbol y sus Doctor. cosas. Se está xogando Sí. a moi bon nivel en Málaga o queren ¿quién hablaba bien de Carlos Doctor? Aquí. Quieren ali. yo. Pero tú hablas bien de todo el mundo, eso no vale. hombre. Ese texto, ben. Por eso lo digo. Por iso digo que todavía quedan xogadores que sacar do clube, non? Vestixios, ben. Entón, claro, se sacamos todo iso, a masa salarial do Celta repleto de canteiráns non é moi alta. Entón, todo iso que estamos a gañar grazas a xogar a Europa League vai computar para poder traer xogadores novos. Entón, bueno, o futuro é esperanzador tamén por ese ámbito, por esa parte, non? O vai a chegar ao punto, sí, de esto de que chegaron outros equipos como Athletic, a Real, de esto de, pues, que queres a Nico Williams? Pues, ben, esperas coa recortada. Paga. O que pasa que eles pagan salarios 11 millóns de euros, iso nos... Sí, no, Athletic é outra liga, pero bueno, No, pero yo lo que tamén, decía o es que Gallar, cuando se vende a Fer, el momento en el que el Celta vendió a Fer López, en mi opinión, en ese momento el Fer López no vale lo que paga el Wolves por él. O sea, en ese momento no, que puede llegar claro. a 80 tal, podrá llegar. En ese momento vale menos para mí, ¿eh? Muy regular, pero apariciones esporádicas, nada que ver con el Fer Sí. López que vuelve al Celta, nada que ver. O sea, es otra cosa. Pero- Claro, pero un club cuando temos paga que pensar algo, que sí, un club cuando Sí. paga iso por un xogador tan novo de 20, 21 anos non o paga polo valor Claro. actual, No, claro. o paga polo valor potencial. potencial. Ya. Porque salle Claro, pero logo adivinaban o que é agora, non? Pero aí E para o Wolves, o que logo non tivo sentido é que ti fases o desembolso con esa idea potencial e logo, pues, Non xoga. O adestrador que o quería poñer Bueno. agora e o novo Sí. non quere contar con él. E non Sí, xoga, e que o fichas, e sae a xoga metade de outra cousa. tempada tamén. Que Claro, iso- sí. sí. claro. E así lles foi. Así De que lles foi. quedou así es foi, claro. Pero que tamén así eso foi, que Fer que 20 millóns para o Celta sería o fichaxe máis cara da nosa historia, e na Premier pagan 20 millóns por xente que Ya, non, vamos, de moi baixo nivel. ya. Está tremendamente inflado. Claro, é porque tamén na Premier hai clubes que fan as cousas ben e clubes que fan as cousas mal, non? E Absolutamente, no caso do sí, sí, sí. Pois evidentemente, quero dicir que non por estar na Premier son fenómenos todos en xestión, pero que hai clubes que fan cousas que son incomprensibles, como o caso do Wolves, e, bueno, pois como dicides, aí están en segunda división, no Championship, non? Para ir rematando un pouco, porque estamos Fernando dicía, isto de que dure unha hora é imposible. Batimos o récord de onte. Tiña toda a razón, Fernando. Siempre tengo razón, lo que pasa es que sí. no siempre lo ves. Pero bueno, quero sacar aquí unha fotografía que evidentemente hai que sacar e gustaríame saber as vosas reflexións sobre isto que aquí aparece, que é, e ademais cortei perfectamente a parte que debaixo iso de 2029 hai un nome dun banco no que non vou entrar, entón cortei estratégicamente e hago aspas 2029 eu xa dixen onte que tiña a sensación de que Iago non ia continuar, pero é unha enorme ledicia saber que imos telo unha tempada máis como celeste e despois pois ligado ao clube que é o que eu penso que ten que ocorrer. As vosas sensacións, as vosas reflexións sobre esta nova que se difundiu pois hai simplemente uns días. Home, unha cosa que falamos moito este ano, ¿no? De que eu tamén tiña a sensación de que un xogador como Aspas merecía
un ano inteiro onde soubésemos que era pues, ese last dance, ¿no? Que sempre se habla en Estados Unidos, ¿no? De como cando o xogador que xa se vai a retirar e pode pues, pasear por todos os campos ter esa merecida despedida, ¿no? Tamén estando a un nivel aínda pois grandísimo para aportar un montón de cousas, o falamos este ano, cada vez que saía, pois pasaban cousas, aportaba cousas distintas, se pode pois dar esa mestura, ¿no? de experiencia e xuventude da que falábamos. E penso que bueno, que foi a mellor maneira posible, ¿no? Desde que teña esa despedida, ¿no? Ter ese ano de xogador, ter ese esforzo, ¿no? de prorrateo da ficha para que tamén o club pues, teña ese descargo, ¿no? para plantexar outras cousas. Bueno, penso que o merece, ¿no? Que poder disfrutar un ano máis, sabendo que o derradeiro, que pues, o ano para dar unha despedida importante, pode ser pues, moi bo, por suposto. Para mí el nivel va a ser el mismo que dio este año, estoy convencido de que va a ser el mismo. Sí. Y que los 2 años siguientes va a ayudar muchísimo en fichar. O sea, es que se ve todos los partidos del mundo, este hombre. No sé cómo lo hace, pero los ve. Entonces creo que va a ser un buen ojeador. Porque trabaja 2 horas al día. A ver si te crees que Claro. Sí, a ver, que as cousas como son. De moito tempo. Máis que calquera de nós. Que queremos moito Celta, pero a realidade é que trabaja. Totalmente. Comparado con calquera outro deporte de élite, os que menos adestran esta xente. Dire moi ben. A pena que tiña de Iago era pensar en que se ia retirar para min, sin ninguna dúbida, o noso mellor xogador da historia, non só polo que rinde no campo, que é o mellor, senón polo que representa para os demais. O mellor en todos os sentidos, en 360, ¿no? A pena que me daba era, caramba, este tío vais a retirar e cando lle conte aos seus fillos, aos seus netos, a súa contorna, o que foi a súa estadía, no Celta van ser todo partidos a cara de can, contra o Villarreal, contra o Español, co paréntese que supuxo esas semifinais da época de Berizzo, que duraron pouco, non? E que estivemos preto de tocar metal, pero non o conseguimos. E dábame pena, non? Unha retirada, non digo pola portada atrás, porque é unha barbaridade, o que fixo, pero non á altura do que unha figura como a de Iago merece. E de verdade, se esta tempada que ven diante é, xa non digo a mesma que este ano, senón un 70% do que foi esta, polo menos quedará a lembranza de despedir a Iago a altura do que el merece como figura, non? Como xogador. Porque creo que estamos ante o mellor momento da historia do Celta tamén. Estamos tendo a sorte de vivir, de disfrutar o mellor xogador da nosa historia dentro do mellor Celta da nosa historia. En resultados dos mellores, coa época de Víctor Fernández, hagas as finales e tal e cual, que son momentos puntuais, pero se sumas a parte social, como chegamos ata aquí con xogadores da casa, cun proxecto de canteira, cunha estabilidade no clube, cunha trazabilidade en todo o que é o organigrama do Celta dende xuvenís ata arriba, non? Creo que estamos ante o mellor Celta da historia, creo eu. Al menos é o que máis agarimo lle teño. Entón, digamos, este contexto é o razonable para despedir a un xogador desta magnitude, non? E o que di Jorge me parece fundamental, non? Ter a sensación, ter a certeza de que cada partido que imos ver en Balaídos de Iago Aspas é un dos últimos, non? Poder despedilo cada vez que o cambien, poder ovacionalo cada vez que entre, poder festexar un gol, poder escoitar de maneira especial ese Free From Desire que lle poñen cando marca, non? E fora do campo ver, pois, como lle aplauden en cada un dos campos ao que vai, pois, salvo en Riazor, que son como son, en San Mamés, que non sei que lle fixo, en San Mamés, e pouco máis, porque no resto dos campos vai ser un xogador que estou convencido de que vai sair aplaudido porque é unha lenda tamén recoñecido por calquera aficionado dos equipos rivais, non? Polo tanto, creo que vai estar, efectivamente, a altura do que representou para nós. Porque que ademais da súa presenza como futbolista, ten unha presenza institucional no Celta, non? Que penso que isto é moi importante e que queda claro neste contrato que di 2029, pero é 2029 cun ano de xogador e 2 anos ligado. E iso era algo que quizáis non esperábamos, Antón. Non, eu non, eu dende logo non. Non, eu tampouco. Sobre todo despois da homenaxe que se lle fixo en Balaídos, soaba un pouco a despedida.
non me refiro á súa renovación, senón a esa capacidade para representar o clube. Sí, a iso me refiro, sí. Eu lembrome aquel cabezazo a Marchena, aquel Iago rebelde, Por aquel carácter, Iago que non que se veía un talento descomunal, pero que parecía que lle faltaba cabeza, non? Non imaginaba un Iago tan capitán, non? Tan xogador comprometido, con tanta cabeza, con tanto poso, representando tamén a nosa identidade, o respecto polo escudo, o respecto polo afeccionado, a capacidade de liderar aos demais, de dar exemplo, non? E realmente cambio un foi xogador impresionante. iso tamén. O cambio foi impresionante porque hai que ver as entrevistas post-partido que é unha ledicia escoitalo. A maneira de falar, de explicarse, de referirse ao equipo é o que representa, é o que aporta a toda a canteira, é o espello en que mirarse para todos. O que non poide aportar por físico, porque os anos non perdoan ao final, a súa renovación está xustificada polo que aporta a nivel institucional e a nivel de experiencia. Es un Iago distinto al que se fue. Por eso yo cuando lo fichamos de nuevo tenía muchas dudas y no era de los partidarios de que volviera. Eso ya lo reconozco y ahora evidentemente pues el tiempo me quitó la razón. Pero cuando volvió dije... ¿De qué manera? Dun xeito exagerado, quitote. Foi unha... Sí. Pero bueno. Bueno, está ben, xogará ata que se inaugura a estatua e logo, pues, na directiva, como ten que ser. Ahí está Joaquín. Mira, como di en absoluto, podemos decir, yo vi jugar a Iago. Sí. Sí. Ahí está, yo vi jugar a Iago, como nos Chicago Bulls poden dicir eu vin xogar a Jordan, pues, nos podemos dicir eu vin xogar a Iago, efectivamente. Realmente difer que o ano que ven vai estar ao mesmo nivel, eu firmo. Se está ao mesmo nivel, teria que renovar. Yo creo que sí. Un ano, ese ano que non sexa institucional. Yo creo que sí, porque Giraldez aportó lo administró. Sí, aportó bastante, sí, aportó. Pero por eso, porque máis do que... Sí. En Europa... Cuidado, En Europa tirou do carro, Europa tirou e aportou moito. Marcou antolóxicos, non? Sí. Tirou moito do carro en Europa. Para mí, un dos momentos máis emocionantes... Para mí, un dos momentos máis emocionantes desta tempada foi a homenaxe que se fixo en Balaídos, foi algo espectacular. Sí. Precioso. Sí, ademais como saiu todo, ¿no? Marcou ese gol espectacular nada máis comezar o partido, se gañou con solvencia. É un grande. Foi realmente unha noite perfecta para dar unha homenaxe a un xogador como él. A carreira de Iago se rematase de algún xeito nun partido épico, loitando por algo. Son unha serie de momentos que son, é unha lenda con todas as... Falaba Antón de Michael Jordan, que ten tamén un montón de movimentos históricos, a canasta aí contra os Utah Jazz. E mesmo xogando béisbol e tal, sí. Sí, tamén. Pero que Iago ten... Dende seu debut, sí. Claro. Lembrame máis o exemplo de baloncesto que antes falaba Mon, ¿no? De xogadores que fan unhas carreras espectaculares, pero que polo que sexa pues non hai pues por as cousas, ¿no? do deporte, que sempre como que falta esa guinda, ¿no? De ter algún título, algún metal, ¿no? A mí lembrame a xogadores míticos de baloncesto, tipo Karl Malone, ¿no? Que nunca gañaron un anel, que nunca tiveron, digamos, nada, pero que son xogadores indiscutibles cando alguén di, pues dime os 10 mellores xogadores da historia da NBA, ¿no? E sempre aparecen, ¿no? Penso que Iago está nese nivel, ¿no? Un xogador que sempre vai aparecer nas listas de xogadores importantes deste país. Que mágoa que non teña 10 anos menos, Porque imaginar un Iago de 26 anos neste Celta. Bueno, imaginado. O que non o pillara un Claudio Giraldez con 10 anos menos. Claro, cando era... Tamén. Pero bueno, a vida sí. Pois sí, a vida é así. Por sorte temos a Iago unha tempada máis no céspede e despois a axudar no que sexa preciso no aspecto institucional. E, bueno, para rematar, realmente a derradeira pregunta, o derradeiro tema que quero sacar, que nos levará as 2 horas máis ou menos de emisión, e aí remataremos, é que nunha tempada especial, porque é a segunda tempada consecutiva na que un equipo de Claudio se clasifica para Europa, moi boa situación na Liga e, ademais, chegar a cuartos na Europa League, penso que está moi, pero que moi ben.
Non sei se para vos persoalmente hai algún intre especial desta tempada que querades lembrar e partillar aquí coa audiencia. Non sei, dende un punto de vista persoal, non ten que ser tampouco un momento aí espectacular, ou sí, pero que teña importancia para vos nesta tempada 2025-2026 que imos lembrar con ledicia. Eu teño claro, xa o adiantei antes, a homenaxe a Iago. Sí. Ese momento foi ver Balaídos, ver a xente realmente chorando na grada, que creo que foi un avance do que nos espera a finais da tempada que ven, porque o día que se retire Iago, que creo que co Departamento de Comunicación que temos, a homenaxe vai estar a altura, porque o están facendo realmente ben, e creo que o día que despidamos a Iago vai ser moi emotivo para toda a xente. Ese foi un día sinalado, que foi un avance xa. E logo, cando destrozamos ao Real Madrid, que son a gozada absoluta, ver ao Bernabéu chillar, gritar, insultar, todo rematado en ar contra o Celta é poesía. Expulsar, 2 expulsiones ao Real Madrid. Exacto, ver a Williot entrar coa pelota nos pés. Redondo. Non foi para que tire, non? Como deixo aquí e xa está, tranquilamente, como un turista. Iso non ten prezo, realmente non ten prezo. E el primer gol que metes é un golazo tamén. Primeiro tamén. E logo o partido de Lyon, que eu tiven a grandísima sorte de poder estar ali tamén. Eu son os 3 momentos que creo que vou ter na memoria desta tempada, non? E tamén, por suposto, o final de Liga, porque o final de Liga parecía que non nos daba para chegar. Sí. Ese resurdimento do Metropolitano, esa capacidade de ser competitivos fora e atenuar os malos resultados, salvo Elche, que o partido de Elche sí que fomos competitivos, atenuar os malos resultados na casa, ese arranque do Celta de corazón, de ter gasolina ata o final para conseguir o objetivo, creo que tamén é de louvar, non? Pues yo voy a esos 3 momentos. A destacar uno solo, que seguramente no sea el top, pero bueno, me quedó grabado. El 0-3 en Zagreb. Me pareció algo totalmente inesperado. O sea, nos lo comimos al Dinamo de Zagreb en su campo y todo el mundo hablaba de si la afición, si el ambiente nos iba a poder. Y el Celta estuvo allí como en Balaídos. O sea, fue un tiempo solo al Dinamo de Zagreb. Sí, pero bueno, sí, el segundo fue de jugar sin más, pero me quedo con ese 0-3 inesperadísimo. Pues mira, eu quedome tamén co un partido da Europa, quedome co partido contra o PAOK en Balaídos, ese voltar a Europa, ese noites europeas, esa victoria. Primera victoria. 3-1 contra o PAOK, a primeira. La primera victoria. Primero un regalo y luego 3 goles, sí. Sí. Eu destacaría tamén eses 2, non? Non solamente a homenaxe a Iago polo que foi o partido, senón o primeiro partido da Volta a Europa. Penso que foi moi importante esa noite, volver a entrar no campo, volver a ver a decoración da Europa League, o himno, estas cousas que levábamos tanto tempo sen ver en directo, sempre vías a outros equipos. Esa primeira noite, ademais, con bo resultado, penso que foi digamos... É que hai que seguir valorando, iso. O prólogo para moitas cousas que viñeron despois, ¿no? Pero ese primeiro momento de volver en Balaídos a Europa foi importante. Foi emocionante, sí. Eu o momento que máis o gol que máis gritei foi o de Javi Rueda en Lyon. Si foi unha éxtase, ese foi importante porque estábamos ali contra 10, tan e cando chegou o gol xa vin claro que pasábamos, foi ilusionante, foi un momento moi bonito. Evidentemente a Volta a Europa e a Oliveira aos 100 anos soando aí é un momento moi emotivo, pero é un momento que perde na televisión, evidentemente, porque evidentemente eu estou a falar de alguén que ve os partidos desgrazadamente pola televisión, porque estou aquí nos Estados Unidos e non teño outra, non? Entón, eu sinto esa emoción, pero claro, non é o mesmo que estar en Balaídos aí arroupado por todos eses miles de persoas a cantar e toda esa marea celeste de bufandas, de camisolas, non? Podo imaginalo, Jorge, pero non é o mesmo, non? Canto se equivocaba a xente, había moita xente que decía ao principio, cando foi o himno, sí, o himno está moi ben, é moi bonito. Pero non se pode cantar. Pero non se pode cantar. O sea, que erro o que se conseguiu
o que se conseguiu facer con ese Que himno en barbaridade. canto ao que a xente fixo con el. O sea, realmente xa non é que te identifiques coa letra, que tamén, coa música, que tamén, con ese esforzo de conectar o clásico co moderno, que tamén, pero que consigue, o que se consigue no estadio, o sea, foi a perfección absoluta, ¿no? Foi algo que non... Sí, que, desde se logo... equivocou a xente, pero... E o principio de moitas cousas, Jorge? Sí. Porque marcou como unha orixe de toda unha sensación de defender o teu, que iso é moito. O tema de canteira, o tema do teu, sí, eso é algo... Eu iría máis alá incluso que de canteira, dunha entidade de pobo, de pobo, de pertenza, É tremendo. Foi unha faísca que acendeu moitísimas cuestións que agora se perciben e se respiran todos os domingos en Balaídos. E por iso ten que ir acompañado desa valoración da canteira. Eu mesmo levo dicindo dende que comezou iso, que cando eu escoitei que Zetangana ia compoñer isto, pois isto indica o meu descoñecemento da actual española. Podía facer crear dúbidas. Como vai poder facer? No, a mí me quedan todas las dudas del mundo. Pero fixo unha obra mestra total, un alegro cantabile total, é totalmente cantable. Esa idea de que non é cantable, iso sí que eu, cando escoitei o tema, non tive dúbidas de que sí que era un tema cantable porque era un tema magnífico. Pero incluso a liturxia que se conseguiu, quero dicir, que directamente a xente encaixou moi ben o momento da bandeira co momento da bufanda ao vento, hai momentos de calma, momentos de épica, momentos de coordinación, que eso foi moi espontáneo, realmente. Imagina, Jorge, coa grada de gol. Claro, é que eso... Un partido cheo. Vai ser moi bonito, sí. Eso vai ser tremendo. Pero por iso digo, non podo... Eso que non nos estamos a dar conta do importante que é ter esa grada rematada. É que se xa a sensación de Caldeira xa é con cun frente aberto, o sea, cando consigamos ter por fin todo rematado, e non se note moito as obras de tribuna que xa van a empezar. Eso le iba a decir ahora, Jorge. Que cuando acaban unas empiezan otras. Eso como eu espero que sexan... Dixo María Mouriño que non vai que se somos mundialistas que entón sí que se van a empezar as obras de tribuna inmediatamente, que senón, pero ata que non chegue a confirmación de que si imos ser mundialistas... Entendo que non é tan invasiva, quero dicir, o gol houbo que tirala. Tribuna, hai que reformala. Si van a retranqueala para atrás. Eu creo que será diferente. É tan invasiva porque se retranquea e penso que, bueno, para o tema do cheo da sensación vai ser menos, evidentemente, menos invasiva como foi marcador o gol, que aí tiveron que tirar toda completa. Mesmo creo, non vin o proxecto, pero mesmo creo que non haberá que valirala tampouco. Quero dicir que haberá xente que poida estar en certas partes da grada de tribuna coincidindo coa... O mellor por temas de seguridade eu tampouco sei moi ben que van facer. Claro, se debaixo onde vai estar a xente falan de mover cousas para atrás e colocar cousas, o mellor hai zonas onde non se va a poder ocupar o 100%, non? Pero, bueno, tampouco é xa sendo malos e falando así un pouco cunha certa ironía. Todos sabemos que a grada de tribuna é a que sempre soe quedar máis baleira das tres, non? Exacto. Que menos ruido fai. En tribuna son os que menos cantan, dice el Toya. Que logo, a ver, non sei o beneficio económico que lle dá a Vigo ser sede mundial este empecinamento. Ao Celta, eu non teño tan claro que lle dea tanto rédito ter un estadio... Eu o teño claro, se a mí me preguntan, eu non quero ser sede mundialista, o teño clarísimo. Eu penso o mesmo, pero... Ademais que imos ver aquí un Cabo Verde Curazao con este mundial. Un Cabo Verde Curazao. Curazao va a ser a revelación deste mundial. Calquera día clasificas Tennessee para... ter un estadio maior, pero... Tennessee, Missouri. Bueno, o no tipo de mundial, ser sede mundialista, pues bueno, aportaba algo, pero a día de hoxe, tal como está plantexado o mundial, penso que non importa nada. Un mundial que está repartido en 3 países diferentes. Como de agora, claro, tamén. Pero bueno, o que quería dicir é que simplemente, para rematar, que realmente eu non podo dicir que ese sexa o momento, porque o non estar aí no estadio presente, pois non pode ser iso, pero esa vitoria en Lyon sí que para min foi o momento da tempada personalmente, porque o berro que peguei ese día non só no gol, senón despois cando o árbitro finalmente asubiu o remate do partido,
escoitouse, pois non sei se todo o estado, pero en todas as cidades seguro que sí, porque foi un comarca que saían dende dentro. Todo, Antón, é que os que sobre vivides todo o Celta porque era fora, algo que decían que non íamos ser capaces de facer. Efectivamente. E a min o que me gustou foi iso, decir, como que non? Quer decir, dar xa por vendido que, bueno, o Celta León xa está claro, o Celta xa fixo, e todo o mundo non daba Non dá. posible, e iso foi o mellor, non? Decir, pois, é posible. Penso que non ia dicir algo aí. Os que vivides o Celta fora, quero resaltar tamén aquí e recoñecer o tremendo mérito que tendes, porque o lóxico é deixarse ir, pois poñer terra de por medio, sobre todo cando levas moitos anos fora, bueno, tes un círculo social distinto, vas perdendo, imagino, bueno, pois o estar conectado aquí, porque aquí estás conectado, recibes inputs todos os días, vas ao traballo luns, todo o mundo fala do Celta, chega o xoves, que tal o Celta onte? Quero dicir, a prensa, todo te invita a vivir o Celta, non? Pero o tremendo mérito que tendes a xente que estades fora, que seguides, e que vos empapades o Celta, que buscades a maneira de estar con eso é tremendo, e creo que tamén en no Celta, sobre todo un equipo galego, un equipo que coida tanto a súa historia e que ten tanta relación coa xente de fora, hai que poñer isto en valor tamén. Os que estades fora e seguís o Celta tendes moitísimas máis dificultades e o mérito é doble ou triple o que tendes vos. E tamén falo de xente incluso que, claro, non está tan lonxe como a ti, pero ver un Peña Celtista de Burela todos os domingos en Balaídos, que se pegan 3 horas. Sí, eso ten moito mérito. Iso é increíble. O Celta é un equipo que vai máis alá de Vigo, moitísimo máis alá de Vigo. No, agradezo as túas verbas, teño que dicir que realmente eu levo 25 anos vivindo nos Estados Unidos, non teño xa nin nacionalidade española, pero o Celta é un punto de conexión cos meus amigos, como vos, coa cidade, coas miñas raíces, coa miña familia. Entón, claro, pois é natural que, dende o meu punto de vista, que así sexa, que eu siga este equipo e non a ningún outro, non? Entón, unha cousa que sí podo dicir é que é moito máis sinxelo agora, coas novas tecnoloxías, coas plataformas, as cousas, poder ver todos os partidos, que cando eu cheguei aos Estados Unidos por primeira vez, pois tiña que ler o Faro de Vigo online, se que iso existía, falar por teléfono co meu pai, e cousas así, que agora pois podo ver os partidos, podo pois dicir o que penso aquí neste programa ou en redes sociais, e iso tamén axuda, non, Joaquín? Existía, pero tiñas que lelo no Netscape Explorer. Sí, efectivamente, que tardaba. Ou esperar un correo electrónico de Mixmail. Ou Hotmail tamén, que era o que tiña eu daquel intre. Bueno, pois, con isto rematamos esta emisión que supera as 2 horas, como ven, xa predixo o noso bo amigo Fer que tiña isto razón. Teño que darvos as grazas a vos, primeiro tamén a todos os que están no chat, que durante pois toda esta 8ª tempada do Barceleste pois estiveron aportando moitísimo con preguntas, matices, opinións, etcétera. No chat gústame moito esta posibilidade de emitir en directo e continuaremos, por suposto, na 9ª tempada do Barceleste a partir de agosto. Bueno, a vos en particular por estar aí, Susi, moitas grazas e agardámoste a vindeira tempada. Non sei se escoita a Susi ou se quedou aí. Agora, perdón, que non sei que lle pasa. Escoitadesme. Sí, perfectamente. Dice que moitas grazas por estar aí e agardámoste a vindeira tempada. Grazas a vos, un placer estar comentando todos os martes, bueno, non, os xoves, case todos os martes ou calquera outro día da semana estes partidos do Celta, a vindeira tempada, máis, esperamos que mellor, voltando a Europa. Iso é, agardamos que así sexa. Mon, tamén moitas grazas por estar aí, sempre que tes a posibilidade pasas e tes os micrófonos abertos a vindeira tempada tamén, por suposto. Nada, un placer. A ver, eu tiña claro que tiña que despedirme do Barceleste desta tempada. Ademais, bueno, pola porta grande, non? Porque realmente é unha tempada inesquecible. Gustaríame, bueno,
ter máis participación, poder estar máis con vos nas semanas pasadas, pero me foi imposible nos martes. Espero que nas próximas datas, a partir de agosto, pois, poidan encaixar horario para poder estar. Efectivamente, un orgullo non volver a Europa, senón voltar a Europa. Esperamos que o vindeiro ano volvamos a voltar a Europa, cumprindo 3 anos, que sería algo espectacular, non? Pero, pasiño a pasiño, ciclo a modiño. Pois así é, Mon, moitas grazas, que pases un bo verán tamén a Susi e Joaquín, pois tamén grazas por estar aí semana tras semana dende o sur dese fermoso país que é Suecia. Unha aperta a todo o mundo. Sí, o que decía Mon, non? Ao final, os que vivimos fora, pois sempre eu sou moi pesado co Celta, sou moi pesado no traballo, cos amigos de aquí están todos cansos do Celta, dicen, pero non pode seguir un equipo normal como Real Madrid e tal. Sempre de aquí dile que non é normal el Madrid, Cambia de trabajo, pero que tus compañeros non saben lo que dicen. No, eu digo, porque están todos cansos, pero vamos a ver, mira, eu estou traca, todos os días, chaqueta do Celta, vamos, todo do Celta, as chaves con todo do Celta, o móvil, todo Celta, é unha obsesión prácticamente, pero bueno, non é que teña unha obsesión, é que estou orgulloso do meu equipo, da miña orixe, o levo con moito orgullo, aquí Joaquín, na cidade pequena, sí. Hai algún equipo sueco na Europa League que se quede máis ou menos preto do ano que ven, miraches? Por se toca. Sí, mirando. O ano pasado estaba o Malmo, que eu vivo a 30 minutos a 20 minutos en tren de Malmo, que sería unha boa situación, pero non se deu. Este ano, o equipo que gañou a Liga chámase o Mjällby. Está como un par de oriñas de aquí. Sei que podría ser unha boa ocasión. Previa, non? Xoga previa. Creo que como gañou a Liga Sueca vai xogar previa de Champions. Se non clasifica vai a Europa League. Vale. Creo. Eso lle pasou ao Malmo. O ano pasado xogaron unha previa aquí entre o Malmo e o Copenhague, que son dúas cidades que están a 15 minutos en tren. Xogaron a previa de Champions e para humillación pública nacional perdeu o Malmo contra o Copenhague. Vale. Sí. Entón, pois sí, tería certa posibilidade por ali. Estaría ben. Pero bueno, unha aperta a todo o mundo e un placer estar por aquí, como sempre. Claro. Igualmente. E unha aperta tamén para Jorge, que estivo tamén aí semana tras semana, cando non había algunha conferencia, algunha cousa, pero, bueno, queremos agradecerche tamén a ti, Jorge, pois a fidelidade e o tempo que adicaches esta tempada ao Barceleste e agardamos que esteas aquí tamén a vindeira. Grazas a vos, para min é un placer ter esta cita semanal falando con vos do Celta, do que fai o Celta cada semana, e mesmo ás veces, aínda que estea en algunha conferencia, algunha conexión en algún hotel tamén, para poder non perderme este rato tan estupendo con vos. Agardo que o ano que ven pois seguir mantendo a data e tamén penso que vai ser unha tempada de seguir dando ese salto para o Celta. E temos aí tamén un compañeiro voso amigo noso común, Miguel Ángel Gómez, que está desexando ver ese Celta Sunderland que se pode producir. Home, E vai ser un deses partidos que se dá, pois poden ser unhas citas. O Sunderland, que volveu das catacumbas de Inglaterra. Pero tremendo, recén ascendido e clasificas para Europa League en primeira temporada. De que quedou o Sunderland? Quedou sexto, creo. Sexto, sétimo, sí. Que barbaridade. Quedou, sí, Liverpool quinto, creo que foi Sunderland sexto, Bournemouth sétimo, e o Brighton é o que xoga a Conference. Iso é. Estivo preto de ir a Champions e todo, Sunderland. Que locura. Sí. Así que nada, un placer e o ano que ven, a temporada que ven, máis e mellor. Pois moitas grazas tamén a Jorge e a Fernando, cofundador deste programa, pois hai xa 8 anos e que continuaremos na novena tempada, ou non, Fernando? Pues claro, continuaremos. Y nada, un placer, como siempre digo, cuantos más invitados mejor. Y esta semana fue ración doble, así que nada, un placer y que nada, que nos sigan desde internet, que estamos ahí al pie del cañón siempre.
para rematar, pois teño que deixar o balón a botar, vos en diferentes lugares, en Vigo, en Suecia, pois a berrar ese ala celta, ese berro celeste, pois para pasar un pouco, porque o Mundial está aí, imos ver o Mundial, pero o que realmente nos interesa é o Celta e que chegue pronto a vindeira tempada, que o equipo sexa o máis potente posible e que, sobre todo, o meu desexo é que o proxecto se vaya consolidando pouco a pouco, porque penso que o merece o clube, o merece a cidade e merecémolo os celtistas, tal e como se están a facer as cousas. Así que, se estades preparados e preparadas, imos a logo. E que Borja non se manque, a poder ser, estaría ben tamén. Sí, Sí, certo, tamén. non Sí. comentamos o de Borja, pero sí que é algo que a min me agrada moito. Vai traer a Mundial a Baleiros. Vai traer a E non Copa. esquezades o Fortuna, que aínda podemos subir a segunda división, Sí, sí. que son Hai playoff Sí, aí para xogar. Eu a partir penso deste fin de semana. o partido de volta penso ir velo. Por suposto. Claro, aquí eu podo ver a segunda división, xa a primeira refref xa é máis difícil, pero se o Celta subise a segunda, tería a posibilidade de ver o Fortuna tamén. Así que imos aló, preparados, preparadas, por derradeira vez nesta tempada, como sempre, o de sempre. Celta! Celta!